Boas tardes, benvidos ao campo do Couto, onde se vai disputar Estadio do Couto, 13 de febreiro. a piques de comenzar este Unión Deportivo Ourense Club Deportivo Ribadumia.
Ola, que tal? Saúdos, boas tardes, benvidos ao campo do Couto, onde se vai a xogar a 17ª xornada no grupo 1B da terceira división entre a Unión Deportiva Ourense e Club Deportivo Ribadumia. Un partido que de novo se xoga a porta pechada e que transmitiremos a través da canal de YouTube da Unión Deportiva Ourense gracias á produción de Álvaro Cabaleiro, a realización técnica de Gael Carballo, a Jorge Paz, que está aquí ao meu lado nos comentarios. En nome de todos, fálabos Higinio Osorio. Ourense, noveno, 16 puntos. Club Deportivo Ribadumia, 11º, 15 puntos. Igualdade total. Otro partido, buenas tardes a todos, otro partido importante para a Unión Deportiva Ourense, tendo en conta que le costa sacar puntos fora. Eso fai que cada partido na casa pues, sea vital, e máis tanto en Ribadumia, que ahora mismo pues, é un rival directo nesa loita por evitar os 6 últimos postos da clasificación. Así que vamos a vivir emocións e esperemos que positivas para a Unión Deportiva Ourense. Imos cos alineacións precisamente pola Unión Deportiva Ourense. Dani Sampaio en portería, Varo, Corzo, Vieites e Isi en liña defensiva, medio campo para Vite, Tiago, Durán, Carlos de Dios, arriba Charlie e a min. Que che parece? Bueno, como novidades temos que destacar como ausencias que falta Champi, un home sabemos que é importantísimo no medio campo e na creación de xogo, e unha novidade, pois, volve Corzo, que leva varias semanas fora o iso da defensa, e a outra baixa de Alfredo, que leva 15-20 días con problemas físicos e que xoga Isi no seu lugar. Son quizás os cambios máis importantes. Tamén hai cambios porque Carlos de Dios volve a titularidade e ese é un pouco o 11 de experiencia que presenta Fernando Ose. Por parte de Club Deportivo Ribadumia, Roberto Pazos estará en portería, con Carlos Pérez, ex da Unión Deportiva Ourense, Santi nos laterales, Javi Domingo e Miguel no centro da defensa, en medio campo, Cheri, Fran Fandiño, Óscar e Alex Fernández, arriba Charles e Hugo Soto. Sí, tamén fai cambios a Ribadumia, que hai que lembrar que ven unha crise anímica de resultados moi importantes, non puntúa desde 8 de decembro, tendo en conta o parón de Nadal, tiveron 15 días por problemas de COVID, pero os últimos partidos os perderon todos, están tocados anímicamente, fixo algún cambio, salen con dous xogadores arriba como son Charles e Hugo Soto, dous xogadores de altura, de peso, con moita forza. Quizás, pues eso, mete toda a carne no asador o adestrador do Ribadumia neste partido. E vexo que levamos o mismo lema, Ourense vermello e azul. Lembramos, en gzeta.com podes adquirir estes produtos, non só a suadoiro, no caso de Jorge, camiseta no meu caso, senón tamén máscaras, tazas, bolsos e máis deseños. Ademais, do Ourense vermello e azul, Rabudo, Marcho que teño que marchar, Feitiña, Castelao, hai dende logo para elegir. Simplemente pasadevos pola web gzeta.com ou por as súas redes sociais e veredes todos os produtos. Ademais, os abonados da Unión Deportiva Ourense teñen o código de desconto GZ Ourense. Jorge, xa pasaste por Gzeta? Sí, aparte desta que dá sorte, porque con esta non perdemos na casa, pois hai moito que mercar nun dos patrocinadores da Unión Deportiva Ourense. Bueno, pois imos ao partido, decíamos, xornada 17ª, xornada que afortunadamente parece que estaba completo, aínda que hoxe por a tarde, ademais deste Ourense Ribadumia, simplemente o partido do centro de Portugal. Sí, os partidos do barco Rápido de Bouzas e o noso se adiantan porque hai un barco Ourense o mércores que ven, tamén o Ribadumia recupera partido entre semana co Atios, por tanto, tanto Ourense como Ribadumia pues, queren gañar un día máis. E como diste, agardemos que, bueno, está previsto que se xoga a semana completa por segunda semana consecutiva, o que é unha gran nova para poder rematar no mes de marzo a primeira fase. Dicíamos, partido de novo a porta pechada, de novo directivos, de novo suplentes, de novos equipos, de novos jornalistas. O único que está presente no campo, bueno, é o segundo partido, agardemos que sexa o último nestas circunstancias. Sí, agardemos a ver se coa melloría, co tema da pandemia, unha ligeira melloría, pues polo menos pues, meter algo de público, se non son 500, pues polo menos unha cantidade para que dé algo de ambiente. Ahora mismo un estadio, como diste, por moi frío, porque están eso, directivos e suplentes, nada máis. Que sale esa Unión Deportiva Ourense ao terreo de xogo, lembramos a alineación.
por certo, con Durán de novo de capitán, que volve, a principal novidade despois do partido da Champions, pero lembramos a alineación. Dani Sampaio en portería, Varo, Corzo, Vieites e Isi en liña defensiva, Viti, Tiago, Rubén Durán e Carlos de Dios en medio campo, Charlie e Amin na punta do ataque. E lembramos tamén a do Club Deportivo Ribadumia, que está saltando ahora o terreo de xogo. Roberto Pazos, o veterano guardarredes de 40 anos, estará na portería, con Carlitos Pérez, Javi Domingo, Miguel e Santi en liña defensiva, Cheri, Fran Fandiño, Alex Fernández e Óscar en medio campo, Charles e Hugo Soto serán a punta de lanza do equipo do Ribadumia, un equipo que este ano viviu un momento máxico con esa eliminatoria de Copa do Rei fronte ao Cádiz Club de Fútbol. Sí, para eles o ano 2020, o complicado ano 2020, pois tivo máis cosas positivas que negativas. Por unha parte, lembrar que quedou campeón da Preferente Sur o ano pasado, xogou a final polo título global contra o Viveiro en San Lázaro, partido único, gañou por penaltis, eso le permitiu xogar a Copa do Rei, eliminando primeiro un equipo de Cantabria e tocoulle despois nada menos que o Cádiz no seu campo, con mágoa de non meter moita xente no estadio. Eso, ademais de que unha primeira parte do campeonato na que chegou a estar entre os tres primeiros, pois fixo que o Ribadumia pois é un 2020 moi bo, pero desde 8 de decembro non puntúan e agora mesmo pois teñen dúbidas e están aí con manos na loita pola permanencia na terceira división. Falábamos outro día en Onda Vermella as dinámicas negativas en dúbida deste Club Deportivo Ribadumia nestes momentos. Sí, moi negativa. Lembramos, un punto dos últimos 15, 15, pero desde que empataron a Loma coa Arousa 0, sala por 8 de decembro, creo, pois ningún punto. Non xogaron todas as jornadas, porque tuvieron un parón de 15 días, pero cada partido que xogan, pois caeron derrotados. O domingo pasado iban gañando a Londres 1-0, acabaron 1-2, por tanto, teñen tamén dúbidas, iso que ten que aproveitar o Unión Deportiva Ourense aquí na casa, facerse fortes, aproveitarse quizás desas dúbidas do Ribadumia. Vai comenzar o partido. Pois veremos que pasa neste partido que está a piques de comenzar e vai no facer sacando de centro o Club Deportivo Ribadumia. Vemos a Alex Fernando agardando que o árbitro, que tamén merece presentación porque non falamos deles, son Adrián García Rodríguez, auxiliado por Marcos Ordóñez Rodríguez e Diego Cerdeira Méndez do Colexio Coruñés. Cando comezou o partido, xoga Unión Deportiva Ourense e Charlie o que intentaba irse, Charlie que ven a xogar na banda dereita, decía. Sí, bueno, e no lateral dereito vai xogar o ex da Unión Deportiva Ourense, ex que non chegou a debutar en partido oficial, pero estuvo nunha pretempada aquí con nós, que logo foi o Choco. Carlos vai facer lateral esquerdo. Lateral esquerdo. Litos, o xogador que chegara xunto a Marquitos, procedente do Real Club Celta, do filial de Celeste, e que creo que non chegara a debutar en Liga, foi o Choco, Céltica, e agora está no Ribadumia. Exactamente, xogou aquela pretempada, estuvo cando, bueno, non viu que a mellor non iba a ter minutos, pois decidiu buscarse os minutos en Redondela, onde estuvo ali fai 2 anos, o ano pasado no Céltica, normalmente lateral dereito, pero pois está no esquerdo, porque no lateral dereito está outro lateral dereito que teñen, que é Santi. Efectivamente, Santi é o que ocupa esa posición de lateral dereito e precisamente é o que vai a sacar de banda para o Club Deportivo Ribadumia en posición de interior diestro, xoga cara a posición de Hugo Soto, con ele está Rubén Durán. Hugo Soto abre precisamente para Carlos Pérez aquí en banda esquerda, xoga cara a Alex Fernández, de novo pelota cara a posición de Carlos Pérez, levanta a cabeza, mete o balón cara a posición de Cheri, que está con Dani Sampaio, sin problemas, pelota, tocou coa punteira o xogador do Club Deportivo Ribadumia, saque de porte para Unión Deportiva Ourense. Sí, está presionando un pouco o Ribadumia. A mí me sorprende, pois eso, están xogando dous homes que se verán pola televisión, o 9 e o 17, sí, unha corpulencia tremenda os dous, Charles o 17, o brasileiro, que nos ten collida po punto tamén, leva 3 goles na Liga, 2 marcounos no partido de ida e un co Pontellas aquí no Estadio do Couto ano pasado, e Hugo Soto, que podemos dicir del, 35 anos, e toda a súa vida marcando goles por todos os equipos os que pasou. Xoga en liña defensiva a Unión Deportiva Ourense e Viti, o que intenta sair coa pelota, ofrécese Tiago, ofrécese tamén Vieites, a pelota vai finalmente cara a Diego Vieites, aínda en campo propio, busca o balón largo cara a cabeza de Amin, intenta tocar a Amin, intentaba xogar por detrás Charlie, chega a pelota para Rubén Durán, pegoulle con perna esquerda, foíselle mal, sin embargo o balón chega para Alex Fernández, que toca longo cara a posición de Charles, ven a recuperar Viti agora, Pablo Corzo, que xoga cara a Carlos de Dios, atención a Carlos, que deixa co peito para a posición de Amin, aí está Amin, pode buscar o disparo, pode buscar o pase tamén, faino finalmente cara a Tiago, caiu Tiago, reclamaban falta aos xogadores da Unión Deportiva Ourense, non pita nada o árbitro, e sale a liña defensiva de Ribadumia. Sí, pide falta, creo que non había falta, porque aí aguantou demasiado, quere chegar o balón, e logo, como non controlou, pois, liseiro contacto, pero non creo que para falta. Xoga xa Dani Sampaio para Ourense, balón cara a posición de Charlie, chega Carlos Pérez para tocar de cabeza,
enviar o balón de banda favorable a Unión Deportiva Ourense. Vai a ser Varo o que saque, pide ya Tiago, pide ya tamén a min, tamén Durán, e ao final a pelota vai cara a Viti, aí está Viti, xoga cara a posición de Tiago, non pode porque se adiantou perfectamente Miguel para os Ribadumia, recupera sin embargo Ourense, vai se Varo pola banda, ollo a min que se doe dunha patada de Miguel, o central, creo que aquí sí que foi unha patada forte, bueno, cortou, bueno, pudo dar ali de ventaza porque tiñamos balón, volve a sacar rápido. Que sacou rápido Ourense, é Durán o que xoga cara a Varo, mete o balón cara a posición de Carlos de Dios, intenta pegarlle de primeira a Carlos de Dios, non pudo o xogador de Maceda e a pelota foise fora. Bo pase, buscou aí o desmarque de Carlos de Dios, bueno, non chegou a conectar co balón porque pues, era un bo disparo que podía ter Carlos de Dios, un Carlos de Dios que hai que recuperar, leva algunhas jornadas sin ter minutos, recuperar aquel Carlos de Dios que tamén bo mes de novembro fixo. Sí, o que pasa é que só poden xogar 11, entrou agora Viti nas alineacións que antes non xogaba. Claro, sí. A xogar con Viti aí, claro, obriga a reducir o número de xogadores no medio campo que podan acompañar a Durán, ou se, pues, incluso Gabi Sanín ou es do Ribadumia, pues, está no banco, están os, Carlos de Dios e Charlie, pues, os homes máis adiantados xunto con Amin. Xoga Viti cara a Pablo Corzo, pide ya pelota a min, pide ya tamén Charlie, xoga finalmente cara a ninguén e vaise cara a posición de Roberto Pazos, un Pablo Corzo que volve despois de moito tempo. Sí, volve a titularidade, volve a ver como está de ritmo de Sogo, son bastantes partidos sin xogar, un mes polo menos, está claro que a priori Corzo e Vietes son os centrais titulares, pero poucos partidos xogaron xuntos esta temporada. Sí, pois houve varias parellas, entrou Nico, entrou o propio Viti, entrou o Campo, Villarino na primeira xornada, son 7 distintas parellas de centrais, esta quizás a priori das favoritas para ser os titulares. Pois agora é Viti o que xoga en medio campo, perdeu a pelota, faise con ela Óscar Iglesias para o Ribadumia, combina atrás cara a posición de Javi Delgado, este xoga co seu porteiro, aí está Roberto Pazos que toca de novo cara a posición de Javi, este cara onde aparece agora Óscar Iglesias, intentaba xogar a medio campo e agora o que se doe é Hugo Soto dun recadiño de Viti. Sí, falta clara non só abaixo no pegue, sino que tamén quizás co xeonllo, pois na parte baixa da espalda. Pero bueno, Viti o que ten tamén que facer aí, ese posto, ser contundente, bueno, está claro. Non permitir pues, que reciban cómodos. Xoga agora o Club Deportivo Ribadumia en banda dereita, a pelota tena Óscar Iglesias, intentaba xogar el longo, pero aparece para cortar de cabeza a liña defensiva do Ourense, e agora Mingo que pelexa de novo con Javi Domingo. Agora é Carlos de Dios que ten en banda esquerda, intenta xogar cara a min de novo, recupera Javi Domingo e agora o que intenta pelexar en medio campo por a pelota Viti, non pode, sin embargo a pelota chega para Cheri, olla contra que se desdobla Carlos Pérez por banda esquerda, chega Varo a protexer e tamén Charlie, finalmente a pelota para o xogador do Polvorín que non se complica a vida, e xoga cara a Corzo, balón arriba de Corzo, pelea por él, Amin, aí vai Amin, intentaba irse cun recorte de a Miguel, non pudo e finalmente despesa a defensa, concretamente Javi Domingo, balón que chega ao ceo do Couto, tocou Navarro, foise de banda. Por ahora non hai ningún dos equipos que este controlando o partido. Sí, non hai. Os dous equipos están intentando ter o balón, dominar o medio campo, pero non podemos dicir que asa pues, un dominador claro, non hai dominador. Os dous equipos están intentando pues, facer o seu estilo de xogo e acomodarse o partido. E agora Cherio que intentaba progresar despois do balón de Carlos Pérez e a pelota foise finalmente de banda, casi córner, pero finalmente xa saque de banda, vai non facer efectivo Carlos Pérez Litos, o xogador que dicíamos estivera na plantilla da Unión Deportiva Ourense o primeiro ano do Ourense en terceira, vai a sacar, pide en largo a pelota Javi Domingo, vai a despexar Durán e finalmente hai falta dun xogador do Ribadumia en ataque, faltita diría eu. Sí, falta que obviamente non se pitaría como penalti se fose ao revés, non tiña moito sentido, pero bueno, balón e saque de falta que vai facer Dani Sampaio. Pois aí está o guardarredes ex do pabellón, pegándolle con perna dereita, vai a pelexar de cabeza Carlos de Dios, tamén a min, finalmente Fran Fandiño que se fai coa pelota e xoga cara a Javi Domingo en liña defensiva, de novo cara a posición de Santi, este con Fran Fandiño, toca de primeiro para Óscar, este busca o balón longo cara a posición de Charles, baixa co peito brasileiro e finalmente aparece Isi para tocar o balón que será de banda favorable al Club Deportivo Ribadumia.
sacou xa Santi, xoga cara a Fran Fandiño, este combina con Cheri, ainda en campo propio, busca en banda esquerda a presencia de Carlos Pérez, intenta controlar a pelota Carlos, xoga cara a Alex Fernández, intenta meter a pelota, pero vai aparecer Corzo para cortar, con él está Hugo Soto, aí está Corzo, despexa Corzo, pelota que pega en Varo, e faise de novo con él Alex Fernández para o conxunto Ribadumia, vai a recuperar o Ourense, aí está Durán xogando cara a posición de Viti busca Isi en banda esquerda, intenta sair o Ourense e finalmente xoga de novo cara ao sur central, cara a Diego Vieites. Sí, bueno, intenta sacar de novo o balón controlador de atrás, non quiso aproveitar un pouco esa contra, darle un pouco de pausa ao partido para que se coloquen, sigue sin ter un dominador claro, a ver si nos... Quizá non viu a opción da contra clara, e se o mellor mantemos a pelota e comezamos de novo. É certo que non hai que arriscar nos primeros minutos de partido, hai que empezar desde atrás, como ahora este balón que manda Corzo, pero... Que buscaba a Min, pero non pode chegar, recupera Rubén Durán, balón de Varo, cara a Charri, de novo Varo, pide ya a Min, pide ya tamén Tiago, aí está Tiago Rodríguez, xoga balón en profundidade de cara, Carlos de Dios, era boa idea, era bo desmarque tamén de Carlos de Dios, pero non pudo chegar ao pase de Tiago, e agora o que busca contra o Ribadumia é Charles, con el está Diego Vieites, recupera a pelota Vieites, xoga de cabeza Carlos de Dios, finalmente non, a que xoga é a Min, pero faise co balón Cheri medio campo, xoga cara a posición de Óscar Iglesias, que buscaba a Carlos Pérez, pero foiselle moi forte ese pase cara ao lateral do Ribadumia. Sí, moi longo, certo que o Ribadumia na banda esquerda pois ten pasa moitos equipos dos diestros, pero antes, por exemplo, na anterior xogada, claro, os diestros foi máis difícil controlar o balón a Carlos. Vai Durán por a dereita. Olla Durán por banda dereita, levanta a cabeza, vai buscar o centro, pero apareceu ben para cortar Carlos Pérez, e haberá balón de banda favorable a Unión Deportivo Ourense, prácticamente ao lado do banderín de córner na parte dereita do ataque vermello. Cara ali vai Varo, agardando Durán en corto, tamén Charlie, que parece que se pode ofrecer, a Min no punto de penalti, tamén Carlos, e Varo, que non ten prisa ninguna nestes momentos. Aí vai Varo, o ex do Polvorín, vai a xogar cara a quen, pide ya en corto Durán, como decíamos, ven a ofrecer Charlie, finalmente o que vai a xogar cara a Min para que peite, o que hai é falta do dianteiro tinerfeño da Unión Deportiva Ourense. Sí, falta parecida anterior que pitaron na nosa área, agora na área do Ribadumia, non hubo claridade idea nese saque de banda, porque Varo non viu ninguna opción e ao final meteu aí cando era imposible que chegara a Min. Prácticamente imposible. Faltou outra opción, estamos... De momento, salvo os dos desmarques que intentou Carlos de Dios, aunque chegou, outro que non, son as únicas xogadas ofensivas que temos nos 10 minutos que levamos de partido, así que habrá que apretar un poquinho máis, aunque creo que a idea un pouco é a mellor é contemporizar, pero bueno, non estaría de máis meter un pouco máis en ataque, como ahora ver Carlos de Dios aí recibindo de Rubén Durán, pide falta, o árbitro non pide nada, e balón para o Club Deportivo Ribadumia, para Fran Fandiño, que xoga atrás con cara a liña defensiva onde ten a pelota Santi, e vai ao final de banda porque tocou Durán, favorable ao Club Deportivo Ribadumia. Vai a ser o lateral dereito Santi, o que xogue cara a posición de Fran Fandiño, con ele está Carlos de Dios, xoga cara a Cheri, este de primeira para Santi, vai a recuperar Isi en o medio campo do conxunto ourensanista, e a pelota cara a Diego Vieites, xoga Diego cara a posición de Pablo Corzo, Pablo xoga con Varo aquí en banda dereita, ven a personal o Alex Fernández, xoga de novo cara a posición de Pablo Corzo, e este cara a Viti, que vexo que ven a recibir atrás sempre. Sí, é un pouco que está intentando, a Manisa aí desde atrás de iniciar as xogadas, Viti, mira, ahora mismo que xa fixo outro día co Ponteras, casi como terceiro central, non estamos con tres centrais, pero... Bueno, na parte, na construción. Na construción, sí, na saída de balón se busca Viti, pero claro, eso fai que teñas aí tres xogadores na saída de balón, pero faltan xogadores no medio. Aí está ahora Pablo Corzo xogando cara a Varo, en banda dereita Varo, combina con Rubén Durán, toca de primeira cara a Pablo Corzo, ofréceselle tamén Viti, xoga finalmente cara a Dani Sampaio, pelotazo arriba de Sampaio, non, finalmente para a posición de Vieites, aínda en campo propio Vieites, pide ya Carlos de Dios, recibe o xogador de Macela, xoga de novo cara a posición de Vieites, mete longo cara a Isi, aí vai Isi, xoga cara a Tiago, de novo balón para Isi, por banda esquerda pode buscar o centro, e a pelota vai seguir a saque de esquina, favorable á Unión Deportiva Ourense. Boa xogada, eu estaba a punto de dicilo antes, que esta xogada, que había que intentar entrar pola banda esquerda, por algo sempre se lle gañou moi ben as costas o lateral, a Santi que subiu, e esa entrada foi porque Isi cubriu un oco do lateral que xa non estaba.
porque eles aí non teñen tantos homes defendendo. Por a outra banda, tanto os que están en punta presionan máis, pero por aquela banda hai máis espacio. Pois aí está o saque de esquina que vai a botar o capitán Rubén Durán, balón cara ao segundo pau, pode chegar Corzo, chega finalmente tamén para despexar, me parece que foi Javi Domingo, e a pelota de novo a esquina, esta vez dende outro lado. Dende outro lado, a ver se, bueno, se nun córner eles o Ribadumia domingo pasado perdeu por xogadas a balón parado do Alondras, cando ganaba 1-0, a ver se aproveitamos ese último partido, hubo varias xogadas ensayadas, esta vez tamén, quedanse atrás os dous laterais. Quedanse os dous laterais, vai a sacar Rubén Durán, ofrécese Tiago, xoga finalmente cara a posición de Charlie, non sale a xogada, pero sigue a posición en mando bresanista, aí está Charlie con Rubén Durán, e a pelota foise fora, bueno, a veces hai que probar xogadas, esta saliu mal, pero... Sí, no, saiu mal, o risco que tivemos é que despois pudo sair peor, é dicir, unha vez que sai mal, aí Carlos tuvo que... claro. No, arriscou moito, bueno, logo ainda mandou unha fora, pero aí non pode, porque se perde o balón é que só estaban Baro e Ixi atrás. Aí está o ataque de novo da Unión Deportiva Ourense, sin problemas, chega a pelota cara a Roberto Pazos, o guardarredes aurinegro, que abre xa cara a súa banda dereita, onde intenta sair Santi, o lateral, que menudo berro acaba de meter, que foise a pelota e o que dicíamos, que escoita todo. Sí, escótase todo e tamén que hai moitísimas imprecisións, non sei se polo tema, se están perdendo moitísimos pases que a priori non son complicados, balóns que se mal medidos no pase longo, o campo pode parecer que está aceptable, pero máis que nada está moi mal en algunhas zonas, aceptable en outras, pero hai zonas que está impracticable, sobre todo na zona central. As choivas desta semana, cuidado. Bueno, o que pasa que, bueno, é algo eterno, o campo... As choivas e un campo abandonado de fai 20 anos, así que... Xoga a Unión Deportiva Ourense por medio do seu guardarredes Dani Sampaio, cara a posición de Pablo Corzo, este abre con Viti. Viti xogando agora na posición de central, Diesto combina con Tiago. Tiago de novo cara a Viti, pide a pelota en longo, Baro pide tamén Charlie, xoga finalmente con Pablo Corzo e este cara a Rubén Durán, para a pelota Durán, combina con Diego Vieites, aí ven a recibir Vieites, pide a Tiago, xoga cara a min que intentaba prolongar cara a posición de Charlie, finalmente sin problemas para Roberto Pazos. Sí, que non está tendo ningún traballo o porteiro e a defensa tamén moi pouquinho traballo, é dicir, non están ambas defensas, ambos porteiros prácticamente sin traballo agora porque tuvo que esta cesión mandala a grada de preferencia, pero bueno, non está habendo pois ocasións, os dous equipos pois algo temerosos por a situación dos dous equipos, ninguén quere cometer erros e iso fai que non se está arriscando moito. Xoga Durán cara a Isi, aí está Isi en posición de interior zurdo, xoga de novo cara ao capitán orensanista Durán que busca a outra parte do campo onde aparece Pablo Corzo que xoga máis cara a posición de Viti, Viti de novo cara a Corzo, este de novo cara a posición de Rubén Durán aínda en campo propio, costa de encontrar espacios a Ourense, xoga cara a Isi, fora de xogo, dá má sensación de que agora Viti está caendo máis á dereita. Será algo circunstancial? No, pero eu creo que cando sube, porque claro, hai que buscar por Baro e si teñe que subir. Baro cando sube en ataque, sube Baro bastante, entón pois cae máis á dereita un pouco a taparse algunha contra aí de que busque que ya pilla as costas a Baro, é dicir, home, estamos jogando algo, a ver, para xogar na casa de momento defensivo para que non se complique o partido. Quizás co paso dos minutos habrá que arriscar algo máis porque non estamos chegando. Como agora Durán que buscaba a profundidade con Amin, non pode chegar a Amin porque aparece a defensa do conxunto Ribadumia para cortar concretamente o seu capitán Miguel. Xogou Ourense, balón de Amin para Baro, combina con Pablo Corzo, xoga cara a Viti que como dicíamos de novo ven atrás de novo a recibir. Levanta a cabeza Viti, non atopa ninguén en profundidade, xoga finalmente para Tiago, ainda en canto propio. Ven tamén Carlos de Dios a apoialo, ven tamén Rubén Durán, vai a xogar finalmente para Charlie, o xogador de Chinzo que es Vara, pero faise coa pelota de novo para Corzo, busca Corzo, balón longo cara a Baro, protege Baro, atención a Baro que intenta irse, aparece Carlos por banda dereita, pode buscar o centro Carlos, cara a posición de Amin, non chega Amin, pero despexou Javi Domingo e a pelota vai seguir de banda favorable á Unión Deportiva Ourense. Pita falta ahora, a instancias da línea,
pita unha falta de Amin que eu creo que non hai nin falta ni nada. Tiñamos o balón, bueno, como decíamos antes, en ataque pítense, pero en defensa ao revés. Sí, leva O que pasou antes na área do Ribadumia, similar a... Leva 3 faltas en ataque e logo no medio campo tampouco as pita, que igual, bueno, arbitrases a veces un pouco extrañas. Sacousa Roberto Pazos, o guardarrede do Ribadumia, cara a posición de Miguel, o seu capitán, va a recuperar Rubén Durán, finalmente non é Cheri, pero sí, a pelota chega hacia Ourense, hacia Carlos, toca co peito a min, cara a Charlie, e agora pegou a pelota en Cheri, e vaise de banda que mancado, que se manca o xogador. No, balonazo, sí. No ventre, forte balonazo aí, con moita forza, verdade que aí quedou sin respiración. Cheri, o que decimos, típico xogada co balón chega onde non debe, que fai que non respires. Sí, que non o agardas porque está moi pouca distancia, moita forza. Aí está Cheri, que se está xogando de medio centro, o xogador arousán, da canteira do Arousa, estuvo 2 anos no Arousa. Dice xogador Arousa, cantos xogadores hai de Vila García no Ribadumia? Casi todo. Bueno, a zona, sí, bueno, a zona dos anes... García, Illa... No, claro, da Illa está Óscar, que é da Illa, o portero da Illa, decir, claro, que Ribadumia ten a ventaxa de que ten equipos Cambados, Portonovo, Sansenso, a Illa, o Arousa, o Vilasoán, o Hugo Soto de Vilasoán, claro, que é un pouco o problema que temos na provincia de Ourense neste tema futbolístico, en outros. Aí está Tiago en medio campo, toca de cabeza a Caraviti, cara a posición de Varo, intenta irse o xogador do Polvorín, busca progresar, tenga a min e finalmente houbo falta de Hugo Soto, sacou rápido Ourense, pelota para Charlie por banda dereita, intenta irse e houbo falta de Carlos Pérez e esta vez, a verdade que non pitou nada, penso que sí que foi. Sí, a ver, podo pitar falta, tamén é certo que o movimento de Carlos non é de calidade, que non pode ser tú non podes mandar o balón aí porque aí non vas a poder pasar, ou tienes que mandalo máis á dereita. Bueno, hai que mellorar certas cousiñas aí en ataque. Xoga en defensa, concretamente, o Ribadumia por medio do seu guardarredes, Roberto Pazos, pégalle coa dereita cara a posición de Santi, tenta irse Santi de Carlos de Dios, e agora Isi o que presa por a pelota, toca Hugo Soto que mete en longo cara a carreira de Charles, pero vai a chegar sin problemas Dani Sampaio, guardarredes da Unión Deportiva Ourense. Sí, toca un balón, facía minutos que non o tocábamos porque ahora o Ribadumia está aí un pouco a esperar e nós pois a xogada outra vez, Vieites Corzo, pero que saca o balón e Viti, sorprendente que Viti que é o único que non lle presiona, pero cando vai para, bueno, aquí a Corzo presiona non máis, ves, Charles a Viti non o presiona, non sei se non o tiñan previsto, e o balón a Viti que busca a Tiago e a Durán, é a xogada que estamos tendo. E agora Vieites o que ten a pelota, xoga cara a Dani Sampaio, vai pegar coa perna esquerda o guardarredes ourensanista. Balón cara a Isi, toca Isi cara a Tiago, sin embargo vai a recuperar en medio campo o Ribadumia, pero de novo faise coa pelota Carlos de Dios, pelexando con Santi, finalmente Santi xoga cara a Fran Fandiño, en banda dereita Fran, está con el Vieites, para se Fran Fandiño vai a xogar, sin embargo aparece Isi para despexar, e é Rubén Durán o que manda o balón longo, cara a min, que toca de cabeza, a pelota chega para Carlos Pérez no círculo central, xoga Carlos Pérez co seu capitán, con Miguel, este abre cara a posición que ocupaba Santi, e agora Óscar Iglesias pelexa por esa pelota Tiago Rodríguez, e a pelota vai a ser de banda favorable de novo a Club Deportivo Ribadumia. Sí, o partido, discutir que está sendo intenso, que os dous equipos están indo polo balón, pero bueno, está sendo un partido de moi pouca calidade de momento, de nulas ocasións, e sigue sin haber un dominador, non beso que non... Notase que os puntiños fan falta moito, tanto uns como os outros. Sí, notase moita presión, a presión que ten o Ribadumia por non puntuar fai moito tempo, a presión que temos nós porque temos que sacar os partidos de casa e iso fai que os dous equipos estén moi conservadores, entón pois é difícil, salvo un erro clamoroso da defensa, de momento parece que non van a pasar cousas importantes. Aí está Dani Sampaio facéndose grande, pedindo a pelota, mandando, e iso é quizá das cousas mellores neste caso nun porteiro tan xoven, que a pida con esa autoridade nun balón. Sí, porque ainda que non tenga traballo, é certo que dá seguridade, a defensa confía nel, tanto nos corners como no balón parado e nestes balóns. Home, confía nel porque está demostrando que sai convencido e
con seguridade. Agora o balón será de banda para a Unión Deportiva Ourense en posición de exterior zurdo, peleou ben por esa pelota Carlos de Dios. E sacou precisamente Carlos de Dios para Isi, que busca o centro, e agora balón a esquina favorable ao Ourense. Sí, si en partido en Sogada non estamos conseguindo prácticamente nada, pues terceiro córner creo, a ver si pues, na Sogada de estrategia volven a subir. Pois prácticamente todo. A Sogada está clara, queda Varo marcando a Charles e Isi. E Isi, o resto dos 19 xogadores, menos 18, que o que sacan no área. Pois aí está Rubén Durán, balón para o primeiro pau, vai a despexar Hugo Soto, finalmente Cheri, agora Isi o que pelea con Charles, xoga cara a Rubén Durán, aínda queda nesa posición, pode buscar o centro, levanta a cabeza, presiona o ben Cheri, non atopa con quen xogar e faino finalmente para Carlos de Dios. Aí está Carlos, posición de exterior zurdo, mete o balón calario onde aparece, fora de xogo, ademais, fora de xogo, pero que ocasión de Vieites. Eu creo que pudo pitar a falta de min, non a pitou, sí. E logo parece que sí que pitou fora de xogo, pero menos mal que fora de xogo casi, porque eso... E te quedaba a sensación que cando rematou Vieites que xa estaba pitado, co cual eso tamén condiciona o remate. No, pitado non estaba, pitou na línea, el podía ter... Bueno, hai que marcalo de todas maneiras. Agora recupera de novo a pelota en medio campo a Unión Deportiva Ourense. Vai a ser Varo o que saque a pelota que está lonxe, claro, tamén hai menos recolle de pelotas. Sí, no, claro. Isto non falta ritmo ao partido, está claro, minuto 24, e a ver, parece que hubo atisbos de unha pequena reacción nosa, e a ver si conseguimos chegar ben. Aí está por banda dereita Varo, xoga cara a min, intentaba tocar cara a Tiago, non pode, recupera o Ribadumia, sin embargo, de novo balón para Ourense, Rubén Durán, xoga cara a Viti, ten a Vieites, non se complica a vida, xoga cara ao central ourensanista que intenta buscar a posición de Carlos, non vai a poder chegar, protexeu tamén Carlos Pérez, o ex ourensanista, e o balón será de banda favorable a Club Deportivo Ribadumia en posición defensiva, posición de lateral esquerdo. Aí está Carlos, pide a Chera, xoga finalmente cara a Chera, e de novo balón para Carlos, toca a min, e a pelota vai ir de novo de banda, e de novo favorable a Club Deportivo Ribadumia, pero vemos esa presión alta neste momento do Ourense no saque de banda. Sí, que hai que aproveitar aí, cando complicarlle un pouco a saída do saque de banda, mira, rouba aí. Como agora, atención, o roubo, a pelota para min, pega a min coa esquerda, e vai selle alto, foiselle alto, pero primeiro, non sei, o primeiro lanzamento a porta, non? Sí. Dende logo, unha xogada que prometía máis perigo do que tivo finalmente. Sí, ben, aí, o que decimos, presionou moi ben o equipo, aí roubou Tiago, deixou ya a mí, bueno, hai que intentalo. Sí, moi mal, pero bueno, a porta hai que tirar. Se vai por porta esa xogada é complicada por porteiro. Tamén colle o porteiro despistado, porque non conta que ella sea unha xogada de peligro. No, hai que intentalo, aparte a min... Bueno, leva 6 goles, leva goles. Ten dereito a intentalo. Efectivamente. Como ahora estaba peleando por a pelota Viti, ollo a Viti con Hugo Soto, finalmente quedase coa pelota Viti, moi ben Viti, xoga cara a Carlos de Dios, este de primeira cara a Isi, aí está Isi, levanta a cabeza e ao final combina atrás con Diego Vieites, xoga para Pablo Corzo, que busca o capitán ourensanista Rubén Durán, presionado por Charles, non se complica a vida, e xoga cara ao seu porteiro, cara Dani Sampaio, toca de primeira cara a posición de Diego Vieites, ven a presionar Hugo Soto, xoga agora cara a Rubén Durán, cuidado agora Durán, non se vai complicar a vida, toca de primeira para Charlie, aí está o xogador de Chinzos, presionado por dous xogadores de Club Deportivo Ribadumia, finalmente a axuda de Varo fai que a xogada poda ser peligrosa, atención ao balón en profundidade, ui que pena, que tocou o xogador fora de xogo de Carlos de Dios, que pena esa xogada, porque se non toca no xogador do Ribadumia, Carlos Dios podía suplantar solo, ainda que, bueno, pitou fora de xogo. Sí, pitou fora de xogo, pero que non era, vamos, non era, bueno. non era, porque saiu ben, saiu moi ben antes. O que pasa que, bueno, os líneas tamén se equivocan, pero, bueno, tampouco ao final iba a chegar a nada por eso, porque tocou o defensa do Ribadumia. Que xoga xa na súa línea defensiva, sin embargo, perde a pelota, de novo balón para a Unión Deportiva Ourense, Viti, o que busca a Carlos de Dios en banda esquerda, Carlos de Dios ten ao seu lado a Isi, prefire buscar a Ken, levanta a cabeza, non o topa ninguén, xoga finalmente cara a Diego Vieites, e este
busca máis atrás a Dani Sampaio, aí vai o pelotazo coa dereita do guardarredes, pelesa por ela a Min, que a toca de peito cara Durán, de novo a Min, cara a posición de Varo, pide a Tiago, xoga finalmente de novo para Durán, cuidado que venga a presionar o Charros, la esa volta, o capitán onesanista busca o balón longo, cara onde aparece para pelexar Charri, non vai a poder, porque está o capitán Miguel de Club Deportivo Ribaduña para recuperar e xoga xa cara Carlos Pérez, agora Canales Fernández con el, Rubén Durán e balón de banda favorable ao Ribaduña. Sí, que era favorable ao Deportivo Ourense, bueno, outro erro do mismo línea, bueno, decimos que se poden equivocar, pero a procurar ser que non se equivoquen demasiado. Vai a sacar Carlos Pérez, Litos, o xogador de Club Deportivo Ribaduña, non atopa ninguén desmarcado, ven agora Hugo Soto, toca Hugo de primeira cara a Carlos, pelotazo arriba de Carlos, chega para despexar Pablo Corzo, pelota por la que pelea a Min, cuidado a Min, que lle pode montar o lío o xogador do Ribaduña, busca o balón cara a presencia da chegada de Carlos de Dios, finalmente a pelota vai se ir a saque de porta, noutra xogada que podía levar peligro por a pelesa da Min. Sí, pelexou moi ben a Min, que pasa que chegou moi forzado e logo pues, no remate non... tamén chegou moi forzado Carlos de Dios, vamos, non hubo nin sequera podemos decir que ocasión. Sale agora co balón controlado desde atrás o Club Deportivo Ribaduña, intenta buscar o balón longo, non pode porque aparece Isi, xoga cara a Viti, en círculo central Viti combina con Rubén Durán, ollo Durán, ten a Tiago, ten tamén a Carlos de Dios, ten agora a Min, busca finalmente a posición de Carlos de Dios, aí está Carlos, fai un recorte, xoga cara a Viti, ollo a Viti, pode pegar Viti, non, xoga finalmente cara a onde aparecía Varo, non vai a poder chegar Varo, e balón para o Club Deportivo Ribaduña en liña defensiva, e de novo buscaremos a presión en banda aí para recuperar os balóns. Sí, a ver si roubar aí arriba, o que te permite que claro, que estés moi perto da portería para non ter que facer metros. É a única maneira que estamos intentando un pouco presionar, a ver se conseguimos roubar outro balón, porque de outra maneira non estamos chegando con claridade en ataque. Xogou Carlos Pérez de banda, vai a recuperar Varo de novo e a pelota que se vai ir de novo de banda favorable a Club Deportivo Ribaduña, pero é que é a repetición constante, saque de banda desde o lateral esquerdo de Carlos e presión en banda de Ourense, prácticamente o partido nos últimos minutos. Sí, sí, o que estamos intentando, presionando, intentando con todos os xogadores, aí con Varo agora, o árbitro está permitindo moita xogada. Sí, está... Pero Varo, o que decíamos de sempre, como non deixa unha. Que Varo, a parte da loita que ten, é moi inteligente, porque sabe cubrir o balón, sabe arriscar o susto, ten velocidade, vamos, é unha das grandes fichaxes deste ano. Pues aproveitamos que estamos no minuto 30 desta primeira parte, agora co balón parado, non temos ronda informativa, pero si temos resultados que nos ofrece Onda Cero Ourense. Os resultados non, partidos. Sí, partidos en xogo hai no grupo norte, no grupo sur non hai ningún, os dous partidos do grupo norte que se están xogando están sin goles, descanso en Arzúa 0, Fisterra 0, e no partido estrela do grupo norte entre Polvorín e Bergantiños, dos favoritos, pois tampouco hai goles nestes momentos no descanso. Agora máis tarde Barco e Rápido de Bouzas. E o resto será mañá. Xoga a Unión Deportiva Ourense e Carlos, o que intenta irse, pide a pelota Rubén Durán, que vai abrir a banda esquerda, sin embargo o balón chega cara a posición de Tiago, recupera a defensa concretamente o porteiro Roberto Pazos, pelotazo arriba para Viti, non pode chegar tampouco Durán porque ten a Fran Fandiño, aí está Fran xogando cara a posición de Santi, busca Santi Nova Fran Fandiño, non pode chegar tampouco Fran Fandiño, e Isi, que non quere problemas, despexa e a pelota chega cara ao porteiro Ribaduña. E que eu creo que ninguén quere arriscarnos, pois está claro que non, é dicir, Isi non está subindo, bueno, non nos queremos complicar, é certo, normal que o partido tal como está a clasificación, non podemos errar aí, pero bueno, chegará un momento que hai que arriscar algo máis, porque en ataque non me está gustando. Os partidos ao final acaban saliendo sempre. Sí, acaba, a ver, ao final minuto 70-75. Ollo, fora de xogo, a pelota que lle metía a Min cara a Carlos de Dios, e fora de xogo lle pitaron unha xogada que sí que elevaba moitísimo perigo. Sí, pero tampouco metimos. Dudoso tamén, quizás está, eu creo que sí, pero non tan claro, pero o certo é que volvimos a... Como mínimo había que marcalo, porque, hombre, non sei, hai que ter máis claridade aí, pero bueno,
pouco a pouco estas cousiñas, estas xogadas aquí está pitando fora de xogo, por lo menos se está dando un pouco máis de expectativa e de esperanza de poder marcar o primeiro. E agora é Javi Domingo o que intentaba despreciar ante a presencia de Amin e ao final vai haber saque de banda para a Unión Deportiva Ourense na posición de exterior zurdo, prácticamente ao lado do banderín, que vai a ser Isi, o xogador que ocupa o lateral esquerdo en lugar de Alfredo Veiga. O que vai a sacar de banda está na frontal Tiago, aparece por ali Carlos de Dios, seguramente chegue Durán ou Viti para ofrecerse, e finalmente o que ven é Tiago Rodríguez, que é o que recibe, xoga de primeira cara a posición de Viti, presionado por Hugo Soto, busca cara a Pablo Corzo, aí está Pablo Corzo agora en posición de exterior, pode buscar o centro cara ao segundo pau onde aparece o porteiro para despexar e hai balón a esquina. Sí, me digo, iba complicado ese balón, porque iba con rosca hacia afuera e, bueno, pensaba... Aparte, dudaba, neste caso dudou o guardarredes, non tiña moi claro. No, é que pensou que iba non iba tan hacia afuera, cando iba a por ela, pero que, meteu o puño e ao final tocou un defensa e outro córner, que é onde estamos... Bueno, estamos sacando en corto. Sacou en corto, xa, Rubén Durán, cara a posición de Carlos de Dios, de novo balón para Rubén Durán, que pode buscar o centro, aí está o balón de Durán, moi boa, pero apareceu o puño de Pazos para despexar e agora Tiago que intenta meter de novo a pelota cara dentro da área, pelexa Tiago co balón, vai a chegar finalmente a Charly, a ver Charly que fai, protexe, banda, que bo ese balón de Durán. Sí, e está me gustando, para mí é importante que nestas xogadas de estrategia de córner hai que buscar que rematar a xogada e non arriscar, decir, na segunda xogada, pois intentalo, decir, non complicarse a vida, pero bueno, non estamos tendo fortuna neses 4 ou 5 goles que levamos a favor. E agora o que recupera é de novo Viti para a Unión Deportiva Ourense, xoga con VAR, intenta irse cun recorte de Hugo Soto, sigue Tiago e houbo falta despois de varias xogadas nas que podía velo. No, esta falta clara é, bueno, é o cosa que me parece que dou a lei da ventaxa no anterior. Sí, bueno, pero a ventaxa está pita a lei de ventaxa, logo non a dá. Está pitando un pouco raro a falta, non entendo moi ben o criterio. Bueno, pois falta en posición de interior diestro que vai a sacar Rubén Durán, ten aberto en banda a Charly, ten a Carlos e me parece ver desde aquí que Tiago fora da área, e para buscar ese remate de cabeza, Pablo Corzo, Amin, me parece ver tamén a Viti, e aí está o balón cara ao punto de penalti, non pode chegar Corzo, vai a pegar agora a Carlos de Dios, o pase para Amin, recorta Amin, gol da Unión Deportiva Ourense, que bo pase lle meteu Carlos de Dios, Amin fixo control, pegoulle coa perna esquerda e batiu a Roberto Pazos para conseguir o 7º gol xa na Liga do dianteiro tinerfeño da Unión Deportiva Ourense. Sí, con frialdad aí, porque activo na dereita, eu pensei que iba a dar de dereita porque chegou ben, estaba só. Bueno, dixo, vou probar coa esquerda. Bueno, non era un tiro moi asustada, pero bueno, aí está encima do portero, non pudo facer nada. Desasuste defensivo tamén hai que recoñecelo do Ribadumia, porque a min quedouse completamente só no borde da área pequena. E aí está a min, que é o que necesitamos neste equipo, un home que teña gol. A min teno, son 7 goles. Confianza, bueno, calidade, confianza, en este caso, pues... En condicións normales, nesa xogada, é dicir, os dianteiros, pouco a veces teñen a pausa que tuvo agora a min, solo se ten coa confianza, penso eu, máis que coa calidade, coa confianza. Sí, no, bueno, que ten confianza do gol, sabe aí, porque me sorprende un pouco eso, que non lle dera coa dereita, porque estaba só. O que pasa que, bueno, cambiou para a esquerda, que se sentiu máis seguro que lanzaron coa esquerda, e aí está o primer gol do partido, e hai que recoñecelo que na primeira ocasión, cuidado. Ollo, ahora Ribadumia, ten a Carlos Pérez dentro da área, Carlos Pérez, la pelota para finalmente Dani Sampaio, pide man todos os xogadores de Ourense, man de Carlos Pérez. Verdade que desde aquí, non sei que non me importaba. Aquí non vemos nada, hai un barullo aí, hasta pensamos que podía ser mando defensa, eu non vin absolutamente nada, pero claro, ese outro desasuste defensivo que tivemos, claro, tampouco nos podemos, estes minutos seguintes van a ser do que Ribadumia, pois sí que vai a verse por debaixo e hai que ter o control do partido, non permitir esos erros.
E para rematar co tema do gol, a min o que me pareceu a clave do gol é o sin duda o pase de Carlos. No, claro, no, velo, o sea, velo e facelo. Sí, pero é o mellor do partido, os pases aí filtrados por dentro, o do primeiro que de caer a Carlos de Dios e que non chega a rematar, é o que mellor estamos facendo hoxe, buscando esos pases interiores, antes foi a min a Carlos de Dios e na primeira xogada do partido, e esta vez foi ao revés. Pues, é o mellor que estamos facendo. Se colabora neste caso a defensa iso a min só, bueno, mellor, pero importante nestos 8 minutos que restan para o descanso, pues ahora sí que a ver se nos dá un pouco máis de tranquilidade e pon un pouco máis nerviosos a eles, porque o partido non estaba sendo demasiado bo, hai que recoñecer. Xoga agora o Ribadumia en ataque, era Santi que intentaba buscar o centro. A pelota presión na defensa do Ourense, xoga Tiago, intenta irse e aí, foise da pelota, foise de banda, balón para Club Deportivo Ribadumia, atacando agora en medio campo por a parte dereita, esa é a posición onde que vai sacar de banda Santi para o conxunto do Club Deportivo Ribadumia. Vense a ofrecer Fran Fandiño, finalmente non atopa aínda ninguén, pide a Fran Fandiño de novo, recupera finalmente Fran Fandiño, vai a facerse coa pelota Rubén Durán, sin embargo, chega de novo para Club Deportivo Ribadumia e Carlos Pérez abre en banda esquerda cara a posición de Alex, con él está Varo, pode buscar o centro cara ao segundo pau e aí ten que aparecer para despexar Carlos de Dios, toca de cabeza, sin embargo recupera de novo para Ribadumia Santi, que combina con Fran Fandiño, con él está Isi, intenta irse, non pode co xogador da Unión Deportivo, sin embargo recupera de novo Fran Fandiño, mete o balón cara a posición onde aparecía Cheri. Moi ben a saída de novo Dani Sampaio. Sí, outra vez na saída da seguridade, bueno, está moi ben recuperando ese nivel que tuvo no inicio de Liga, pues está sendo do mellor da temporada, pero vimos a reacción, levamos 3 minutos despois do gol, eles se cambiaron. Sí, claro, estaban, o que decíamos, estamos os dos equipos contemporizando e o que marcou primeiro, que fomos nós, pues ahora obriga a eles, claro que están metendo outra marcha máis. E agora pita, non sei se cobadazo de Tiago, o xogador do Ribadumia. Sí, parece un manotazo e xogou col brazo, creo que non foi querendo, pero bueno. E ahora cartón, ahora por protestar. A Charles, me parece, non? No, protestar a un do Ourense, a Corzo, creo. A Corzo. Sí, no, pensei que era Charles por protestar precisamente que non houbera cartón. Pero, a ver, ven as cousas. Non é que está vendo entradas moi fortes, pero algunha patadiña por os dous equipos pode ter cartón. Ahora, esta protesta do que sea, estes árbitros que lles sinta peor unha queixa que as faltas e as patadas, non me convence nada. E por certo, Corzo, si a Corzo, creo que a quinta. Non sei como sería, supoño que se cumpre no seguinte partido, non sei se os reglamentos por orden será o do Barco, imagino. Contra o seu ese equipo, precisamente o vindeiro mércoles en partido recuperado. Xoga a Unión Deportiva Ourense, Carlos de Dios se combina con Rubén Durán, cara a Vieites, pide ya Varo, non vai a poder chegar Varo, finalmente sí que chega, presionado por Alex, xoga con Rubén Durán, toca de primeira para Corzo, pelotazo arriba, e o Ribadumia que ten claro, sale a presionar claramente agora a salida de balón do xogador de Ourense. Son eles os que, non seguimos xogando igual, pero eles son os que cambiaron, ahora ve a velocidade que están metendo, como buscan, a esta non estaba xogando Ribadumia hasta o 0-0, obviamente, por eso, a ver, ten máis equipo do que estaba demostrando, creo que estaba un pouco contemporizando, bueno, aguantando moi ben, pero ahora sí que van a morder, a ver, é importante, pues, estos 5 minutiños para cara ao descanso, pues, que non se xogue a moito, ahora non nos interesa tampouco que se xogue a ese ritmo. Pois a pelota ten a Ourense por medio de Isi, que combina con Diego Vieites en parcela defensiva, mira para Viti, pero xoga finalmente cara ao seu guardarredes, cara a Dani Sampaio. Aí está Dani buscando el longo a Min, que intenta peitear, xoga cara a posición de Tiago, vai a pelota Tiago, intenta buscar en banda esquerda, non pode porque aparece Cheri, e finalmente o que recupera é o Club Deportivo Ribadumia, completamente Hugo Soto, pero sin embargo de novo roubo Ourense, que imprecioso agora a pelota, rouba un, rouba outro, e ao final chega para Diego Vieites, que combina con Dani Sampaio, pégalle con perna esquerda, cando viña a presionar o Charles, xoga agora o medio campo de Ourense por medio de Tiago, cara a Carlos de Dios, combina con Isi, aínda en campo propio, buscaba a Carlos de Dios, imposible chegar a ese balón, vemos a Fernando desesperado na banda, sobre todo por estos últimos minutos,
o importantes que son. Sí, sí, no, bueno, non se vi nas cámaras a celebración tanto nos suplentes como no banquillo ourensanista foi tremenda. Se nota, se palpa a tensión e a importancia do partido. Intentaba progresar Carlos Pérez, recuperou Ourense, xoga Rubén Durán cara a posición de Amin, este de novo cara a Durán, pide a Varo, pide tamén Charly, toca de peito, Charly non pudo chegar a Varo e agora o que se fai con ela é Alex Fernández, con el está Varo, vai haber falta, non, finalmente non apitou, penso que esta vez sí que foi clara, falta de balón. Era moi clara de Charly, o que pasa que logo non foi, despois sí, toca balón, toca perna, sí, debería pitala. Olle agora a Corzo, xoga atrás, cara a Dani Sampaio, llegalle Sampaio, vai a pelear por esa pelota Charly, con él está Carlos, recupera a pelota Carlos Pérez, xoga cara a Diego, seu capitán, de novo balón para Carlos Pérez, con el Charly, está en Viti, está en Varo, está Rubén Durán, finalmente vai con a pelota o capitán de Ourense, presionado por Carlos Pérez e houbo falta de Alex Fernández que chegaba por atrás, se vai recibir cartón o xogador do Club Deportivo Ribadumia, mentras Durán queda tendido no chan, penso que aportando esa veteranía dun brazalete de capitán neste momento. Sí, no, está intentando cortar este ritmo nestes 2 minutos que, é dicir, parece que, bueno, pide que entre para atendelo, efectivamente creo que un pouco para cortar o ritmo. Cartón foi para Alex Fernández, o 8 que está sendo, bueno, ahora nestes minutos se está intentando un xogador que no momento xoga por banda dereita, moi pegado á banda dereita, un xogador que estuvo 21 anos, estuvo na cantera do Celta, o ano pasado creo que no Pontellas, e falta, pero bueno, Durán gañando esos segundiños nun momento clave do partido. Agardemos que sea solo eso. No, sí. Seguro, vamos, estamos convencidos delo. Seguro, non sei. Cartón, por tanto, para 8, 2 cartóns nestes últimos minutos. E sigue protestando Alex Fernández o árbitro. Pois a falta favorable a Unión Deportivo Ourense, vai a sacar Corzo en campo propio. Aí está, balonazo arriba de Corzo, por lo que pelexa Amin, toca de cabeza o xogador tinerfeño, pode aparecer Carlos de Dios, apareceu para cortar o capitán do Club Deportivo Ribadumia, Miguel, e balón a esquina. En córners está claro que estamos tendo seguirán puntos deste partido, digamos, unhos cuantos. 6, certo que ningún, bueno, son todos a maioría en corto, algún este parece que vai ser a área porque non hai ninguén que se ofreza en corto. E a ver se nesta última xogada, minutos a 44-40. Pois aí está Rubén Durán para pegarlle con perna dereita, balón ao punto de penalti onde aparece Viti, golpeou Viti, pero non pudo chegar á portería e agora o que pelea por ele Carlos de Dios con Cheri. Aí está Carlos de Dios, vai xogar cara a Viti outra vez e finalmente houbo falta e de novo ocasión para a Unión Deportivo Ourense en esa falta lateral, posición de exterior zurdo, que sí, supoñemos a cara de novo Rubén Durán. Sí, vai Durán ali, bueno, importante que este balón nestes últimos segundos da primeira metade, xa estamos no desconto, supoño que non máis un minuto que descontará, ou nin eso, creo, porque... Ainda non vimos que non diga nada. Se non dixo nada, e que nada, eu creo que se vai sacar a falta, vai pitar o descanso, así que... Pois aí está Rubén Durán, estaba tamén Carlos de Dios, pero marcha agora e agardando o centro do xogador da Unión Deportivo Ourense. Vemos a min, vemos a Tiago, vemos a Viti, máis retrasado a Charly. Aí está o balón cara ao punto de penalti, sin problema para Roberto Pazo, xogador do Ribadumia. Saca Lonco buscando a contra, cara a posición de Charles, está con el Pablo Corzo. Aí está Corzo, vai se deixar caer Corzo e aí balón de banda para Ribadumia, sacou Charles. Pero equivocouse Charles, xogou cara Varo, lateral da Unión Deportiva Ourense e o partido que se vai ao descanso con ese gol, con ese 1-0 favorable a Unión Deportiva Ourense, co gol acadado por Amin. Pois sí, importante irse a descanso ganando 1-0, un partido tan igualado como está sendo, tan importante nos puntos, marcou aí no minuto 36, cando o equipo, bueno, eu creo que, home, por dominio de balón quizás é susto, pero, bueno, non estamos sendo dominadores do partido claramente e o Ribadumia, en canto se viu por debaixo, pues, intentou sí que estirarse un pouco máis. Sí, partido sin apenas ocasións, pero, dende logo, o pouco que dicías algo do Ourense. No, sí, a ver, o Ribadumia hasta o gol, nada, é dicir, aguantando ben, sin pasar problemas, e a partir do gol sí que se estirou, porque se viu, claro, a necesidade obvia. Ahora, bueno,
hai queixas dos xogadores aí na saída hacia o túnel de vestuarios, protestan o árbitro os xogadores de ambos equipos. Viti non sei se protesta, non sei se ao final o cartón foi para él, pero está aí dialogando co árbitro, non sei que lle piden, que desde aquí non sabemos, tamén Nacho Currás. Pero bueno, o importante, un 0 no descanso que nos debería dar esa margen mínimo de tranquilidade para na segunda metade pois aproveitar un pouco máis a tensión que teñan os dos alnés. Pois eso, chegamos ao descanso deste partido entre Unión Deportiva Ourense e Club Deportivo Ribadumia. Gaña o equipo vermello 1-0 con gol de Amin, e nos ímonos tomar un respiro, pero imos a deixarvos cun breve, cando as cámaras se caen como os defensas ás veces, dicíamos que os íbamos deixar cun vídeo, cun pequeno extractiño da Onda Vermella deste venres que estrenamos onte, onde tivemos a Ramón da Costa e a Lledra Seara. O que non o vira, agora ten un extracto, e o que non, o rematar o partido no canal de YouTube da Unión Deportiva Ourense. Cando comeza a temporada, todos os anos hai que facer un orzamento. Como se planifica nun ano tan especial como este, como dicías, onde si a Unión Deportiva chegou a 1000 socios e superou uno, hai empresas que responderon, pero imagino que sería todo incertidumbre. Moitísima, Ginio, porque xa che digo, porque non tiñamos ningún espello donde fixarnos. Nese sentido, pois bueno, a presencia e a axuda de Diego Soto foi importantísima para planificar un presuposto con un 30% menos dos anos anteriores, e facer estimacións de poder cumplir, porque hasta a día de hoxe cumpliuse. Creo que este club pode presumir que outros non teñen, incluso o mellor naquelas temporadas do Club Deportivo Ourense, que hubo tamén moitos problemas para chegar a fin de mes, non é o noso caso, pero bueno, as dificultades son tremendas, porque o exemplo máis claro é que tú xogas un partido no Couto e estás xogando con menos 500 euros do arbitraxe, porque non hai unha entrada, non hai unha rifa, non hai unha auga, non hai nada. Entonces, é unha situación pues complicada. É unha das queixas, ao mellor, ou de sugerencias que a Federación tense que plantar. Pero como está económicamente o club actualmente? Está ben. Está ao día. Decíamos, máis de 1000 abonados, sinceramente, insisto, me parece un exitazo. E as empresas como responderon? Totalmente. Como? Decía, as empresas como responderon? Os patrocinadores? Demasiado ben. Demasiado ben, porque ao final sí que é verdade que bueno, nós creemos que témonos que poñer o nivel da empresa. Hai empresas que non foron afectadas, hai moitas empresas a nivel de hostelería que cafeterías, restaurantes están totalmente machacadas. Que lle vas pedir unha axuda a esta xente? Imposible. Entonces, o primeiro era poñernos nos seus lugares. E, bueno, as empresas, as que non foron dañadas, pois deron o paso adiante e siguen apostando por este club, por esta proposta, por estos obxectivos, porque, ao final, a empresa, eu creo que calquera delas que nos axudan e que son partícipes, preséntaselle un proxecto, algo consolidado de como se vai traballar. De que este club, por exemplo, está con un 80% de xogadores ourensanos. Xogadores que os seus pais, as súas nais, as súas familias coñecen a Cosaga, coñecen a Stores Persán, coñecen a Sorgaleo,
coñecen a Cristalería Ramos, coñecen a Seguros Totó, o restaurante Abadía, a gestoría Cine, etcétera, etcétera, que me perdonen se me olvido de algunha moi clara. Pero é verdade que ao final eso pode chegar. Hasta onde se pode chegar? Pois bueno, podese chegar hasta que planifiques unha plantilla que che permita chegar a ese presupuesto, non pasarte, cumprir todos os meses, e o objetivo é seguir crecendo. Quizáis hai sentimentos encontrados, tes nese momento no que desaparece o teu clube, no que directamente pois moitos recordos de cando era pequena, de ir do brazo do meu pai vendo partidos, tal, pois quedan eses recordos atrás, pero logo xuntaste ca emoción de crear ti un clube, de ver como pouco a pouco se vai xestando un clube, como ascendes, vívelo todo. E supoño que as imaxes xa non só dos xogadores, senón da afición, daquela mesma afición que vivías no Couto con o Clube Deportivo Ourense. Sí, sobre todo eso, de que, pois, xuntaste ca xente que coñeces de sempre, de ver a Clube Deportivo Ourense, pois agora en vez de estar no estadio do Couto, pois estábamos no pabillón, ou estabas, pois en vez de estar xogando contra o Racing de Ferrol, pois estabas xogando xa cos Chaos, co Barra de Miño, co Sporting Carballiño, sabes, eran, pois o único que cambiaban eran o nome dos clubes, a afición, os sentimentos seguía sendo o mesmo. Este Onda Vermella tédelo completo na canle de YouTube da Unión Deportiva Ourense, xa sabedes. Se vos quedastes con ganas de escoitar a Ramón da Costa ou a Lledra Seara ou analizar a xornada 17 coa que estamos, só tedes que entrar na canle de YouTube da Unión Deportiva Ourense e aí está colgado este e os anteriores Onda Vermella. E agora imos con información de interés para os abonados da Unión Deportiva Ourense, porque vos presentamos os descontos que teñen os abonados da Unión Deportiva Ourense simplemente polo feito de selo. Cortinas Vizcaya, en Centro Comercial Puente Bella, 25% de desconto en tecido screen, 10% en cortinas, alfombras e estores. Cortinas Vizcaya, en Centro Comercial Pontebella. Fidalgo Gestores e Asesores, 20% de desconto os abonados da Unión Deportiva Ourense. Fidalgo Gestores e Asesores está na Rúa do Paseo 22 en Trechán. Óptica Samuel Iján, en calle Samuel Iján 11, 15% de desconto en gafas de sol de temporada, 20% en gafas graduadas para os abonados da Unión Deportiva Ourense. Carnicería Rancho Juan, en Alejandro Pedrosa 11, no barrio do 21, 10% de desconto en producto fresco. Juan Manuel Pereira Otto, 10% de desconto en desbroces de como mínimo 800 metros cadrados. Lembramos, para os abonados da Unión Deportiva Ourense. Orixe, Publicidade e Comunicación en Francisco de Moure 20, 10% en mascarillas higiénicas personalizadas. Nenos, en Pura e Dora Vázquez 23, desconto en matrícula e material escolar para sempre. Gueceta,
8% de desconto a abonados en todos os produtos da súa tenda online. Como conseguilo? Simplemente hai que poñer o código GZOurense. Pois a piques de comenzar a segunda parte, están saindo xa os xogadores ao terreo de xogo. Imos a lembrar simplemente a nosa o xogadoiro estrela de Jorge Paz, a miña camiseta de GZ co deseño ourense vermello e azul, e lembramos que vos pasadevos por a súa página web, por gz.com, e aí poderedes ver camisetas, suadoiros, máscaras, tazas, bolsos, multitud de diseños, e ademais, se colocades o código GZOurense e sodes abonados da Unión Deportiva Ourense, teredes un desconto do 8%. E imos xa ao partido, porque a piques de comenzar esta segunda parte. Temos algún troco, Jorge? Pois non, saen os mismos 11 en ambos equipos. A única novedade que nos comunican é que o adestrador do Ribadumia, Luis Carro, pois parece ser que foi expulsado na entrada de vestuarios ao final da primeira metade polas protestas que veíamos. Co cual pasará, supoño que a dirixir, pois, o segundo adestrador do Ribadumia, Alex Rodríguez, porque non vemos por aquí o adestrador. Non sabemos o que pasou, veremos. Sí, sei que ao final se iba a cousa quente cara ao vestuario, pero tamén cos xogadores do Ourense, con Viti. Non sabemos ben por qué, pero bueno, ao parecer, eso, a expulsión do adestrador do Ribadumia. Comeza a segunda metade sin trocos e a ver que dinámicas teñen ambos equipos, con Ribadumia que obviamente terá que ir a polo empate. Ollo Ourense, balón de Carlos Lellos cara a posición de Amin, intentaba xogar, abre cara a banda dereita, todavía non, agora sí, fai no cara Charlie, non puido chegar o balón ao xogador de Sinzo da Unión Deportiva Ourense,
e a verdade é que pena porque esta xogada parecía que tiña mellor pinta con esa recuperación do balón. Pois sí, pillou aí desprevenidos aí o Ribadumia neste inicio da segunda metade e a verdade é que a xogada era boa, pasa que a min, bueno, aí pois tardou moito e logo pasa era Penso que imposible. tivo varias opcións na Sí, cabeza sí. e precisamente o problema foi eso, que non soubo por cal optar delas. Exactamente, porque pudo abrir a esquerda, pudo lanzar, pudo buscar a dereita e logo pues, un pase a dereita a Charlie imposible que chegara Charlie. Bueno, a ver si parece que a dinámica pode ser esa, de que un Ribadumia que arrisque máis, casi parece xa mesmo ahora como suben as líneas e que nós teñamos que buscar os espacios e na contra buscar o segundo. Xoga Carlos Pérez en banda esquerda para o Club Deportivo Ribadumia, intentaba buscar a Alex Fernández, chegou Varo para cortar e haberá balón de banda para o equipo que comezou dirixindo Luis Carro, que como dicías ti agora, dirixe agora Ale Rodríguez, o cousa para Hugo Soto, balón de novo para a posición de Carlos Pérez, está ao centro coa perna esquerda e vai a ver saque de porta porque parece ser que xa saíra a pelota cando centrou Carlos Pérez. Sí, pero se observa claramente como eles suben líneas, mira, ahora moito máis, presiona moito máis arriba, tanto Charles que o Hugo, que non tuveron prácticamente participación na primeira metade, están máis arriba, Fandiño beso na banda, máis tirado a banda e tamén máis arriba, cuidado porque ahora eles, obviamente non les queda outra que arriscar, porque co ritmo que había na primeira metade era difícil que chegaran ao gol. E sabense aquecer precisamente Giraldez e Óscar Martínez por parte do Club Deportivo Ribadumia, son os primeiros xogadores que salen a aquecer, aínda ninguén por parte da Unión Deportiva Ourense, que vai a xogar en ataque en banda dereita. Evaro combina, xoga cara a min, intenta irse a min, pode buscar o centro a min, cara o segundo pau, aí non vai aparecer ninguén, pero aparece Isi e con el Fandiño, ollo que se equivoca Fandiño, pero ven finalmente para recuperar Santi, de novo balón para Ourense, e Carlos de Dios que se va con Tiago en brillo moi curto a Carlos de Dios, se recuperou para o Club Deportivo Ribadumia, que sacará de banda en banda dereita Santi. Ven a ofrecerse Hugo Soto, con él está Carlos de Dios, xoga de novo cara a Santi, balón arriba de Santi, cara a posición de Alex, chega Varo para cortar, recupera agora Tiago para Ourense, xoga con Viti, este con Carlos de Dios, vai ser un recorte moi ben, atención a Carlos en banda esquerda, pide a pelota a min, recibe a min, pide tamén Charlie, vai a xogar finalmente cara a posición de Durán, pega de Durán, fora, de novo, xogada parecida, pudo llegar antes a la posición de Charlie, a min. Sí, non me gustou esta xogada, porque a segunda xogada en 3 minutos a mesma, non? De primeiras tiña Bueno, que máis clara outra vez, primeira vez. No, pero esta tiña máis clara todavía, porque esta non tiña opción, esta única opción era abrir e non lla pasou a Charlie que entraba pola banda, pidoulle perdón despois a min a Charlie, porque era a xogada clara que había que facer. Xoga Ourense medio campo, é Rubén Durán o que combina con Pablo Corzo, en liña defensiva Pablo Corzo, vai a buscar o balón longo de novo cara a posición de Amin, toca Amin de cabeza buscando a Carlos de Dios en banda esquerda, intenta irse Carlos de Santi, non pode agora colateral, pero vai a ver de novo, balón de banda favorable a Unión Deportivo Ourense, xusto ao lado do banquillo de Fernando Currás, aí está Isi, vai a xogar cara a Tiago, cara a min finalmente, recibe o Tinerceño, toca co peito, tentaba cara a Tiago e houve falta de Amin, xoga xa rápido en liña defensiva Club Deportivo Ribadumia, Miguel, o que combina en banda esquerda cara a Carlos Pérez, presionado por Charlie, saca esa pelota de encima Carlos Pérez, non quere problemas, xoga agora Cheri, medio campo, cara a Alex, buscaba a posición de Charles, de novo pelota para Cheri, presionado por Charlie, busca agora cara a súa liña defensiva onde aparece Javi Domingo concretamente, con él está Amin, xoga finalmente atrás cara a posición do seu guardarredes de Roberto Pazos e este abre de novo cara ao capitán Diego que busca na banda esquerda a Carlos Pérez, aí está Carlos Pérez, levanta a cabeza, pode poñer o balón finalmente para Charles, vai a recuperar o Ourense por medio Diego Vieites, balón arriba, balón de banda, de novo favorable ao Club Deportivo Ribadumia. Sí, está claro que ahora é o Ribadumia o que quere ter o balón e o que non se deixamos un poquinho que o teña un pouco máis para intentar sair. Eles, pois, ahora sí que suben con máis xogadores, bueno, a ver, como a actitude normal, como está o partido, e nos intentar, pois, que non nos crean demasiado perigo, de sabes que cheguen hasta aí moi ben, pero pouco máis, cuidado que centra agora. Hugo Soto centra e sale ben de novo Dani Sampaio. Sí, pero, bueno, esa seguridade que de momento está dando Dani Sampaio en cada balón, tanto balóns colgados, balón parado, centros como este, importantísima para darle seguridade á defensa, e ahora sí que se move un poquinho, parece que se vai mover o banquillo, que entran os primeiros xogadores da Unión Deportiva Ourense. Concretamente, Migui, Gavi Sanín, precisamente ex del Club Deportivo Ribadumia,
e Hugo García son os 3 xogadores que salen a aquecer. Cando xoga en medio campo Ourense e Tiago busca que se habilitar a Carlos de Dios, finalmente, no, sí, xoga cara a Carlos de Dios, o demasiado de primeiro cara a Isi, pide ya Viti, recibe Viti, xoga cara a Diego Vieites, presionado por Charles, pelotazo con perna esquerda buscando a Min, que viña de fora de xogo, pero non Charlie, non sei se... Sí. O sea, a min si viña de fora de xogo, sí, pode ser. Se tocou. Se a tocou é fora de xogo. No, sí, no, se tocou, o ainda que non o tocara, parece que sí, consideran que intención de que... Sí, bueno, máis que intención, creo que como viña de fora de xogo e non seguiron a xogada, pois pitona, pero era unha boa ocasión. Sí, sin duda, porque Charlie se podía quedar solo diante do guardarredes. Sí. Hai que intentar seguir tendo esas chegadas, porque, bueno, tampouco nos poden meter demasiado atrás, que nós non somos un equipo para sufrir desa maneira atrás. Xoga agora Carlos para Ourense, en banda dereita recibe a Min, intenta irse de Cheri, cortou Cheri, haberá balón de banda favorable a Unión Deportiva Ourense, deixa a Min quente. Sí, está quente, moi participativo, buscando, quizás, claro, o que lle fai, claro, o que este baixando tanto a buscar valor fai que, bueno, que tampouco este arriba, e claro, non temos outro punta, outro xogador de área agora mesmo, non temos a ninguén, porque tanto Charlie como Carlos, pues, home, están máis pegados á banda. Buscaba agora Fran Fandiño a Charles, chegou ben Pablo Corzo o corte e a pelota se foi de banda que favorecerá a Club Deportivo Ribadumia. Vai a sacar Carlos Pérez, xoga cara Cheri, para a pelota Cheri, busca de novo a Fran Fandiño, vai a aparecer Varo para cortar, xoga con Viti para Varo, ollo a contra agora do Ourense. Varo continúa progresando, ten ao seu lado a Carlos de Dios, vai xogar cara ao xogador de Maceda, e este que fai, busca atrás a Isi de primeiras cara a Diego Vieites, lástima esta contra que parecía que podía levar peligro. Sí, para que non acompañou ninguén a Varo, e claro, tampouco era cuestión de arriscar, era un Varo que se enfrentaba aí en 3/4 fora de posición, e bueno, o equipo aí demostrou pues, que, bueno, tampouco quere... Bueno, é que ás veces eu penso que hai que asegurar a xogada, en lugar de arriscar e poder que o contragolpe sexa precisamente o contrario. Sí, que foi o que se fixo nesta xogada, vendo que non había moita opción, pues, aguantar o balón e non perdelo, pasalo atrás e telo outra vez nos centrais. E agora, pues, de novo balón para un Ribadumia que, bueno, a tónica nesta segunda parte que vai a ter máis posesión. Que recupera Carlos de Dios, ten un bo pase cara a posición de Amin, a ver que fai Carlos, fai un recorte. Pode buscar a Ken, a Durán, non, finalmente a Charlie dentro da área, pode pegar Charlie, de novo recorte de Charlie, e a pelota cara a Roberto Pazos, penso que tiña o pase clarísimo, Carlos de Dios para min nesta ocasión. Sí, a mellor pola diante que non lle pasou, ahora non lle devolveu, e esta sí que para mí é a mellor ocasión de todo o partido, sin dúbida, porque fora era un 3-2, e ao final, pois Carlos Dios non fixo mala opción, que pasa que aí lle faltou un pouquiño máis un pouco máis de chispa, por decir algo, a Carlos, a Charlie, porque a ocasión, sin dúbida, para mí é a mellor ocasión do partido para medio sentenciar o encontro. Vai a sacar de banda o Ribadumia, fixo xa Carlos para Cheri, vai a recuperar finalmente Rubén Durán para Ourense, haberá banda, dubidan entre o árbitro e o seu asistente, finalmente balón para Unión Deportiva Ourense, pero me fixei que o asistente estaba esperando a ver que marcaba o árbitro, a ver que marcaba ele, ao final balón para Ourense. Sí, bueno, o primeiro que se pasou pola cabeza, pois podía dar balón para calquera, e hai balón que controla Viti medio no círculo central. Ollo a Viti que se equivoca, Hugo Soto intenta pegarlle desde medio campo e a pelota vai seguir desviada, botoulle mal o balón a Viti, equivocouse nesta ocasión, e Hugo Soto intentou sorprender o guardarredes do Ourense. Que isto é, mira, un partido como te pode cambiar un mal bote nun patatal, porque o campo aí non se pode xogar, hai zonas nas que é imposible, pode parecer que é demasiado verde, a mellor pola cámara, pero o campo é impracticable. E claro, un mal bote e unha sinalidade de Hugo Soto te cambian todo o partido. Pero non foi tal sinalidade, porque a pelota foise moi desviada de Dani Sampaio, eso si intentou non, e agora o Ourense que intenta atacar, pero vai a recuperar a liña defensiva de Ribadumia, ten a Cheri, xoga cara a Fran Fandiño, anda a buscar de primeira a chegada do seu lateral de Santi, pero hubo falta do Ourense. Balón que vai a sacar o Ribadumia, estamos no 55 de partido desde a segunda parte. Vai a xogar en liña defensiva o equipo aurinegro, xogan entre centrais e agora Óscar Iglesias o que busca cara a posición de Miguel. Aí está o capitán
do equipo de Ribadumia atravesando o campo, xoga finalmente de novo atrás, cara a Óscar Iglesias, recibe Óscar e xoga cara a posición que ocupa Javi Domingo, intenta sair agora Javi Domingo, ven a presionalo tímidamente Tiago, xoga cara a Cheri, está diante del Rubén Durán, mete balón longo cara a posición de Santi, non pode chegar o lateral dereito do Ribadumia que estaba en posicións ofensivas e agora balón de banda favorable o Ourense e a presión xusto a la contraria, é o que fai presión en banda o Ribadumia. Sí, ahora o que sube a presionar o saque de banda de Isi, aí presionan 5 xogadores, a ver se conseguimos non complicarnos na vida nesa zona. Agora está o balón polo aire, a ver que non baixa, pega un pelotazo Isi, vai ir de banda favorable ao Club Deportivo Ribadumia, pero agora en parcela defensiva. Aí está sacando cara ao seu guardarredes, cara a Roberto Pazos. Roberto Pazos vai a buscar o capitán, a Diego, a la pelota a Diego e xoga cara a Óscar Iglesias, aí está Óscar Iglesias, xogará cara a Javi Domingo progresa, mete o balón longo cara a posición de Fran Fandiño, pero aparece ben para cortar Vieites e a pelota se vai de banda favorable a Club Deportivo Ribadumia, agora no ataque do equipo aurinegro e o que decíamos, faltan recoller pelotas, faltan espectadores na bancada, e se o balón se vai a bancada, pois teñen que ir por aí os suplentes que estén máis cerca. Sí, normal, non hai nesa zona aparte, só están os suplentes do Ribadumia. E saque de banda a favor do Ribadumia. Sacou Xavi agora que vai a ver, córner favorable ao Club Deportivo Ribadumia, tocou de cabeza Isi, e a pelota se foi á esquina, córner que vai a sacar Hugo Soto, e agora é todo Ribadumia prácticamente o que sube, salvo Santi, salvo Carlos Pérez e todo Ourense o que está defendendo o córner. Aí está Hugo Soto, vai a buscar o balón Hugo Soto, toca de cabeza Rubén Durán, despesa Rubén Durán, pelesa agora Carlitos, pega de Carlos Pérez, o ex xogador da Unión Deportiva Ourense, e a pelota que se vai desviada, moi desviada, da portería de Dani Sampaio. Cando hai os 2 primeiros trocos no Ribadumia, marchase Cheri, entra no seu lugar Óscar Martínez e marchase Alex Fernández e entra Giraldez. Dous xogadores de medio campo para meter aí músculo no medio. Está, por exemplo, Óscar Martínez, que estaba sendo titular aí, está vendo sair de titular, un xogador que estuvo no Coruso estes 2 últimos anos en segunda B. Vai ocupar a banda esquerda onde estaba Alex Fernández e Giraldez vai ocupar a plaza onde estaba aí no medio Cheri. Pois veremos o que sucede con estos cambios, o que modifica o partido. Tampouco tardará probablemente Fernando Currás en facer os seus cambios. Sí, porque máis que nada queda algo de refresco, porque o campo ten que empezar a cuidar este balón, pero a seguridade confía en Dani. Decíamos que o campo vai empezar a tirar, está no minuto 58, pero dentro de 15 minutos xa se van a empezar a notar nas pernas a cantidade de lodo que hai no césped e algún cambio que facer. Xoga en medio campo precisamente un dos recén incorporados, Óscar Martínez, que se lle vai lá un balón e recupera Carlos de Dios. Xoga agora Tiago, balón para Rubén Durán, pide ya en profundidade Charlie, aí vai recibir o xogador de Xinzo, intenta progresar por banda dereita, diante dele está Carlos Pérez para ese Charlie, xoga Caravaro, ten a Tiago solo, a ver se busca a Tiago Rodríguez, finalmente non, xoga cara a Rubén Durán, aí está Durán de novo para Charlie de primeira, cara a posición de Tiago, olla Tiago en banda dereita, olla Tiago que se vai con recorte, pedía penalti Tiago Rodríguez, o xogador de Ourense, o árbitro di que non houve absolutamente nada, balón para Club Deportivo Ribadumia. Unha xogada complicada, hai unha torpeza do defensa do Ribadumia, meter o corpo arriscando tanto. Sí, como mínimo... A ver, hai contacto, mete o corpo, tamén fai moito Tiago por tirarse, e o árbitro non está pola labor tampouco, a ver, non é un penalti desos de libro que podamos decir, pero se o pita, a torpeza do Ribadumia tamén podía tela pagada. Xoga precisamente agora un das novas incorporacións, Óscar Martínez, busca cara o outro, cara a Giraldez, cara a Fran Fandiño, aparece para cortar Pablo Corzo, a nova pelota que chega para a posición de Giraldez e este de novo para Óscar Martínez, que combina con
coa súa banda dereita, onde progresa agora o central diestro Javi Domingo, intenta irse de Amin, vaise de Amin, xoga cara a Charles na frontal, ollo a Charles, levanta a cabeza, pode buscar o centro ante Isi, agora Isi recupera, pero despexa, chega a pelota cara a Amin, toca de tacón para Tiago Rodríguez, non vai a poder facerse coa pelota Tiago, e o balón para a posición defensiva do capitán do Ribadumia, para Miguel, que xoga con Giraldez. Aí está Giraldez combinando con Carlos Pérez, de novo balón para Giraldez. Giraldez busca o balón cara a posición de Charles, sin embargo aparece ben para cortar a defensa do Ourense. Tiago, cuidado Tiago, que a pica de perder, perdeu finalmente, balón de novo para Miguel. Aí está Miguel, que xoga cara a posición de ataque do equipo do Ribadumia, balón que intenta colgar Santi, non vai a poder chegar ninguén, mellorito vai chegar o guardarrede do Ourense, Dani Sampaio, cando vemos que Fernando Currás chan os 2 primeiros homes para os primeiros cambios. Sí, xa non hai que solo dar refresco, creo que hai que cambiar algo tácticamente, porque cada minuto que pasa estamos máis atrás, decir, a moitos metros da decir, parece que máis longe a posibilidade de facer o segundo, e o Ribadumia non está tendo ocasións, pero é cuestión dun erro, de algún fallo que te complica o partido, co cual non podemos, temos que dar, creo que alguna alternativa en ataque, non solo pues, a min, que estamos demasiado atrás, non sei que cambios fará, pero... Pareceu ver a Hugo e a Gavi. Home, Gavi para, quizás, claro, está Durán, que non adestrou prácticamente toda a semana, e o campo tal como está, o que pasa, claro, sin Durán o equipo perde bastante o rumbo, e a outra opción, pues, Hugo, pues, non creo que por a mí, senón será por algún de Carlos ou de Charlie. Xoga o Ribadumia en medio campo, e Óscar Martínez presionado por Rubén Durán. Xoga Rubén Durán, xoga cara ao seu interior dereito Javi Domingo, balón en profundidade cara a Santi, ollo ao centro de Santi cara ao segundo pau, vai a proteger Varo, Varo ten a 2 xogadores, non sería de máis que despexar a eso, finalmente fai no cara a Charlie, ao final salille con fortuna a pelota cara ao xogador de Xinzo, parase Charlie, busca progresar e houve falta, me pareceu que a falta de Diego Giraldez. Sí, falta clara, pero a lo que non me convenceu é que non intentamos nin as contras. Tiña a mí, bueno, hai que intentar, se non queremos ni sequera en facer algunha contra, en chegar á área contraria, son metos os minutos que falta, media hora longa, primeiros 2 trocos, márchase sorprendentemente Tiago, será Gavi por Tiago. Gavi por Tiago e veremos agora si é pues, Carlos de Dios. E Carlos de Dios Hugo. Por Hugo García. Pues, aí se van, ainda que cara aquí veñen a min tamén, pero non. Carlos de Dios e Tiago deixan o partido no minuto 63, é dicir, no 18 desta segunda parte, entran Gavi Sanín, o ex xogador do Club Deportivo Ribadumia, e Hugo García, que vai compartir punta de ataque con Amin. Sí, bueno, é o que estábamos pedindo, un pouco, pues, gústame esa opción de, bueno, que poñer máis aprete. Vamos, ollo, non pode rematar, non pode precisar Gavi Sanín, era moi complicado, pero nesa falta que sacaba Varo, peiteou... Pero xa chegou aí, pero temos un home que chegou aí e Hugo aí presionando, e dicir, mira, que é o que había que buscar, dicir, por un pouco aliserar un pouco, crearles algo de máis de sensación de perigo a eles atrás, é dicir, ahora aí están Sanín e Hugo, porque senón íbamos a pasar moi mal. E máis xogadores que salen a que ser de Ourense, neste caso van a ser Manu Blanco e penso que Alfredo. Sí. Xoga Ribadumia en medio campo, a pelota ten o seu capitán Miguel, busca en banda a posición de Carlos Pérez, tentaise con recorte de Varo, non pode co do Polvorín, aí vai Varo na contra, xoga cara a Gavi, Gavi mete a profundidade para Varo, vai a ser moi difícil que chegue, pero ollo que se chega hasta a min e buscaba Varo a min de uno, pero ao final haberá saque de esquina favorable a Unión Deportiva Ourense. Sí, pero bueno, Varo, que decíamos en primeira metade, impresionante o esforzo que fai, un balón que, bueno, é certo que loitaba co central, que teóricamente máis lento, pero bueno, chegou, e creou unha xogada, chegou e por pouquiño, porque un pouco máis e chega a central, efectivamente estaba a min só, pero bueno. Que eu non sei que pasou nesta xogada porque a mí iba solísimo, é dicir, como que se... Bueno, confiaron os xogadores do Ribadumia que non iba a chegar Varo, non iba a chegar, sí, efectivamente, confiaron no central e, bueno. Pois aí está, balón de esquina, pégalle Rubén Durán, vai a tocar Viti, vai a tocar tamén Hugo, finalmente
aunque en despexe a defensa do Ribadumia, sin embargo vai a recuperar de novo Rubén Durán, toca Rubén Durán cara a posición de Gavi, levanta a cabeza Gavi, busca o balón Gavi, cara a chegada de Carlos, non pode chegar, pero sí chega a min, no, finalmente despexou a defensa, pero sigue pelexando o xogador tinerfeño, e faise coa pelota, ven a doblalo Diego Vieites, aí está a min, a ver que fai a min, xoga finalmente atrás, cara a posición de Isi, xoga cara a min, pide a Gavi, pide a Charlie, pide tamén Isi, recibe finalmente o lateral esquerdo do Ourense, busca agora a Charlie, este de primeira, non, de segunda, si xoga con a min en posición de exterior zurdo agora, intenta irse a min, busca o centro a min cara a posición de Hugo, non vai haber problemas para Roberto Pazos, o guardarredes, o veterano guardarredes de Club Deportivo Ribadumia. Sí, pero bueno, por lo menos estos 2 minutos de los trocos, sí. bueno, o equipo dixo, bueno, saímos da cova, que así non vamos a aguantar máis, entonces estamos tendo máis posesión, algo de, vamos, estamos chegando, que eso é distinto, porque para poder marcar o gol tens que estar máis cerca da portería. E a ver si... Agora verá banda favorable a Unión Deportiva Ourense, banda favorable a Unión Deportiva Ourense, na esquerda vai a sacar Isi. Aí está Isi, pide a pelota a quen, pide a Vieites, vais a ofrecer a min, a pelota chega para o tinerfeño, peina a min, cara a posición de Hugo, aí está Hugo, agarrado claramente por Javi Domingo, e vai haber falta e cartón para o central do Club Deportivo Ribadumia, a xogada típica que lle fan a Hugo García dende que o coñecemos na Unión Deportiva Ourense. Sí, que cubre tamén o balón, pero que é un escándalo como lle agarra, é dicir, que el tamén agarra, obviamente, todos os dianteros tamén fan os... pero é exagerado o agarre que lle fixo aquí, ves, a primeira forzas entra Hugo e en 3 minutos sacou un cartón a un dos centrais, eso tamén é importante no fútbol. Pois olla falta, posición de exterior zurdo, vai a sacar coa perna dereita Rubén Durán, agardando ese centro, vemos a Vieites, vemos a Viti, vemos a min, vemos a Hugo, en a frontal Charlie e Gavi Sanín, a barreira do Ribadumia dun solo xogador, aí está o balón corto de Rubén Durán e recupera o equipo do Ribadumia, sin embargo faise coa pelota Charlie, xoga cara a min, aí está a min, dá media volta a min, de novo balón para Charlie que combina con Gavi Sanín en banda esquerda, levanta a cabeza Gavi, xoga en corto para Sanín, pero recupera ben a defensa de Club Deportivo Ribadumia, pelexa ainda por a pelota Gavi Sanín, ven a recuperar agora a min, xoga para Hugo, levanta a cabeza, buscaba na outra banda, non hai ninguén, pero ten que xogar atrás e faino cara a Tiago, e este agora cara a Varo, pode buscar o centro Varo, faino coa súa perna esquerda, sin problemas para Roberto Pazos, miraba para min Jorge Paz, porque Tiago non está no campo e efectivamente, ollo, Durán que recupera, pode pegar Durán, Roberto Pazos, detivo guardarredes, pegoulle Rubén Durán, non lle pudo pegar con toda a potencia precisa. No, pero mira, levamos 5 minutos de los trocos e como cambiou o partido, sí, é dicir, non podíamos seguir nesa dinámica e ahora, pues, bueno, pero claro, ahora, cuidado este ataque do Ribadumia. Eleva Carlos Pérez por banda esquerda, busca o centro e que en despexa é Pablo Corzo, que manda o balón prácticamente a bancada de preferencia. Aí a sacar de banda o equipo do Ribadumia, a pelota ten a un dos recén incorporados Giraldes, busca o balón cara a Charles, protese Pablo Corzo, non vai a poder chegar o brasileño, e balón de novo para a Unión Deportiva Ourense, balón para Dani Sampaio, cando estamos no 68 de partido. Sí, bueno, lo que decíamos, desde os trocos, a entrada de Hugo de Sanín, participando aí ben, e levamos 5 minutos, ahora sí que tuvimos esta ocasión moi clara de Durán, estamos movendo ben o balón arriba, e agora que para o... non sabemos, algo al parece ser que non... queixanse os... bueno, que non poden quentar que non poden quentar onde están quentando certos xogadores do Ribadumia, aparte, bueno, cosas... No, que eran que había 4, que penso que había 4 que no só poden estar 3, sí. Bueno, que decíamos que a ver si seguimos esta línea, porque ahora sí que parece que temos máis opcións, estamos máis cerca do 2-0 nestes minutos que estábamos no arranque da segunda metade. E estáse agora, ou parecía que se complicaba a defensa do Club Deportivo Ribadumia ante a presión dos xogadores do Ourense. Aí está Gavi Sanín xogando cara a Rubén Durán e este cara a posición de Charlie, xoga con Varo en campo alleo, intenta progresar cara a Gavi Sanín, non vai a poder porque recupera o equipo aurinegro. Aí está xogando en medio campo e presionando a Óscar Gavi Sanín, pero finalmente a pelota chega para Santi, xoga Santi con a posición de Javi Domingo, que combina con Diego, sale Diego, pide a pelota Carlos Roff, xoga finalmente con Giraldez,
mete o balón Giralda, escara Fran Fandiño, controla Fran Fandiño, xoga con Óscar Martínez, busca Óscar Martínez o balón en banda dereita, por onde aparece Santi, ven a presionar agora a min, agora o balón cara a posición de Charles, intenta irse Charles de Isi, fai un recorte, xoga de novo cara a Santi, pode buscar o centro do lateral dereito, balón cara a posición de Carlos Pérez, chegou Varo, non pudo rematar o lateral do Club Deportivo Ribadumia e o balón agora para Carlos, que xoga para Hugo, ollo a contra, pero está moi solo Hugo, intenta irse, pelota a banda, protexeu e conseguiu que a pelota seguise en posesión do xogador do Ourense. Sí, que era bastante porque era... Estaba solo contra o mundo. Estaba só, se non subiu ninguén. Bueno, a veces hai que tamén contar as forzas que teñen os xogadores xa neste minuto, xa empezan a ser menos, pero bueno, Fixo conseguiu o que podía, que era aguantar e forzar un saque de banda e a ver, calmar un pouco este ritmo e a ver se sería importante pola tensión que empezan a ter o partido, marcar o segundo para hacerle un pouco máis de tranquilidade ao equipo. Sacou Xavaro cara a Charlie, aí está Charlie en banda dereita, vai a provocar, no, finalmente non é córner, saque de porta para Club Deportivo Ribadumia, vai a sacar Roberto Pazos, pide Roberto Pazos a Hugo que salga da área, dille ao árbitro que Hugo non sai da área, e agora o que xoga é o Ribadumia, aí está Óscar Iglesias, combina coa posición do seu central diestro con Javi Domingo, busca no medio onde está Hugo Soto, pero recupera Rubén Durán, ollo a Gabi Sanín, pide ya en profundidade Hugo, bo balón para Hugo, podese quedar solo, pégalle Hugo, ¡Qué golazo! Gol da Unión Deportiva Ourense, o balón en profundidade para Hugo García Lagoas, quedouse só diante do porteiro e con tranquilidade pegoulle para facer o 2-0, para ampliar a ventaxa, para dar moita máis tranquilidade, aínda que, como dicimos moitas veces, o 2-0 non é sentencia ni moito menos. No, pero tal como están as cousas é cuestión de ter a cabeciña fría, porque o Ribadumia tamén ten que notar o pau. Que gran pase foi Durán, no, o do pase, non van a saber así, pero o de Hugo creo que é xogador para facer estas cousas, que é dificilísimo o que fixo, porque podían facer regatear o porteiro, bueno, pero por arriba que se te pode ir alta, pero golazo de Hugo que o merece todo, 13 goles que levan na terceira división con el Deportivo Ourense, un de Marquitos, que é o récord do club. Xoga Club Deportivo Ribadumia agora en liña defensiva, e Óscar Iglesias o que busca a Javi Domingo, combina con Giralde no círculo central, presionado por Gabi Sanín, presionado tamén por Amin, xoga finalmente cara a posición do seu capitán Miguel, e de novo cara a Javi Domingo, que intenta avanzar Javi Domingo, xoga con Fran Fandiño, pero vai recuperar Viti, non pudo finalmente facerse con esa pelota, Hugo foiselle, e vai haber dous novos trocos no Ribadumia, vemos que se preparan Monchito e Diego Aval. Dous titulares indiscutibles que se reservou, non sei se por tema táctico ou físico ou outros temas que non conhecemos. Bueno, a ver, avance Hugo Soto, me pareceu Hugo Soto que se xa directamente á grada, e outro non sei se por outra parte do campo, non vemos o troco. Hugo Soto, quen se foi, pero bueno, o importante para mí é sorprendente na alineación que non estuvera, o decía ao principio, dice no programa. Me parece que Javi Domingo, me parece que o central Javi Domingo, sí, efectivamente. Me parece que Javi Domingo, para mí un dos mellores xogadores do Ribadumia, é Moncho 19, e o lateral esquerdo tamén estaba sendo titular. Non sei se dará tempo, entrar en partido. Bueno, quedan 16 minutos. A ver como pasa o balón que iba cara a min, finalmente recuperou a defensa do Club Deportivo Ribadumia, pero volve perder a pelota e a min a que tiña solo de novo Hugo, non pudo, e houve falta sobre o xogador tinerfeño da Unión Deportiva Ourense, falta que vai a sacar Rubén Durán, ainda que me parece que non vai a apurar nada, e o que vemos tamén preparado para entrar é Alfredo Veiga na Unión Deportiva Ourense. Vamos a ver o saque desta falta por parte de Rubén Durán.
Vemos que se suman ao ataque Pablo Corzo, Subrasemiti, está Hugo, está Charlie, está tamén Amin, vai a recibir finalmente o Tinerceño, ollo Amin en barra esquerda, fai un 1 contra 1, intenta buscar o centro e a pelota ven Fran Fandiño defendendo cando chegamos aos 75 de partido, 30 polo tanto da segunda parte, e aproveitamos co patrocinio de Onda Cero Ourense para coñecer como van o resto dos resultados. Bueno, os dous únicos partidos da xornada xa rematados, ao final hubo goles, bueno, pequena sorpresa, o Fisterra gañou en Garzúa 0-1 e no partidazo en Lugo, Polvorín 0, Bergantiños 1, ambos partidos xa finalizados. E lembramos tamén que está xogando o noso juvenil e que para seguir o resultado mellor é seguir as redes sociais da Unión Deportiva Ourense, aí estaremos. Sí, o resultado descanso, non? No, faltando o último dato que tiñamos se rematou, evan 3-0 faltando 15 minutos, co cual creemos que, bueno, que consulten as redes sociais, pero 3-0 faltando 15 minutos do juvenil contra Alondras, que sigan o juvenil porque hai un equipazo no juvenil. Sí, eso iba a decir, o juvenil deste ano, cuidadiño con el. Xoga a Unión Deportiva Ourense, e Charlie en banda dereita intenta irse, intenta progresar, non pode porque aparece para cortar o recién incorporado Diego Aval, e agora o que sale é o Club Deportivo Ribadumia, e Giraldez o que xoga para Charles, pide a Óscar Martínez, vai a recibir o Óscar Martínez, xoga de primeira cara a Santi en banda dereita, aparece Hugo para cortar, enviou a pelota de banda, este xogador merece 10.000 millóns de estatuas, el recíbome a Hugo García. Sí, ahora, como vai xo aí, ahora hai que baixar, defender, quedan poucos minutos, darlo todo aí, defender aí, pues estes ataques que vai, estes intentos que vai ter o Ribadumia de buscar meterse no partido, centro de Santi. A cara a posición de Charles e aparece imponente Dani Sampaio, que anda por encima, le mete un berro directamente a Charles. Sí, beso, o sea, sinceramente, o partido que beso como se cumplira de normais, de repente Dani Sampaio dentro que é o que ten, aparte de que del ser unha oportunidade de seguridade que dá, que logo terás un erros, pero bueno, non lembro en toda a temporada erros clamorosos, e logo esa seguridade que dá en valores que dices tú, bueno, hai que son fácil, non é fácil, non vai sair con esa seguridade e esa convicción con 19 anos, non é nada fácil. Xoga agora Hugo en ataque para o Unión Deportiva Ourense, toca de primeiro para Amin, aí está Amin, intenta irse, non pode Amin, faise de novo coa pelota Santi, liña defensiva para o Ribadumia, xoga co seu capitán, con Miguel, e este caro guardarredes a Roberto Pazos, abre cara a banda esquerda e aparece Carlos Pérez, vai a perder porque chega Gavi para recuperar, xogar con Viti, aí está Viti de novo, cara a Gavi Sanín, cara Roberto Ribadumia, mete balón en profundidade cara a posición de Rubén Rodríguez Durán, don Rubén Rodríguez Durán, non me cansaría de decir, este home hai que cambiar o nome, hai que poñerlo de don diante, pero sempre que se fale del. Sí, e agora me acabo de lembrar que un dato, 150 partidos cumpleose coa camiseta da Unión Deportiva Ourense, que sería pronto, 150 partidazos de Rubén Durán. É que posiblemente foran 150 partidazos. Sí, no, sin duda, nos que foi fundamental, nos 149, Xoga o Ourense e Amin, combina con Isi busca a Hugo e hai falta sobre o dianteiro da Unión Deportiva Ourense e a verdade é que desesperados os defensas do Ribadumia desde a entrada de Hugo. Sí, no, o partido cambiou cos cambios de Hugo e Sanín, aí porque o equipo iba indo atrás e Hugo e Sanín deronlle, bueno, outro espírito ao equipo, entraron presionando, deronlle outro ritmo e aí cambiou o partido. Troco ahora, o que se vai é outro que fizo un bo partido, Charlie, entra Alfredo. Vaise Charlie, o xogador de Xinzo da Unión Deportiva Ourense, entra no seu lugar Alfredo, que por segundo partido consecutivo na casa acaban coincidindo no campo con Isi e xogando Isi de lateral e Alfredo de extremo. Pois Isi indica algo ou non? Bueno, é unha novedade nestos, porque desde que está, bueno, Alfredo que empezou sendo extremo antes de chegar ao noso equipo, pero estaba sendo sempre lateral esquerdo, efectivamente. Ahora, pues sacou Durán, vai a pelexar Viti por esa pelota e faise con ela Viti, pide precisamente Alfredo, pide tamén Hugo, sin embargo continua ca pelota Viti que xoga cara a Alfredo e este de novo atrás cara a Isi, pisa a pelota Isi, pide ya Gavi Sanín, pelota para Gavi Sanín que toca de primeira cara Alfredo, non pode chegar, por certo, lembramos no partido de ida, ganaba 2-0 Ribadumia
ao final houve empate a 2 e menudo gol de Alfredo, menudo gol o que se puxo dos 2. Sí, sí, no partido de ida 2-0 tuvo Ribadumia o 3-0 e nos últimos 20 minutos fomos que desempatar. Ollo, que recupera a min, xoga cara a Hugo na frontal, ten moitos xogadores diante, vai pegar Hugo e a pelota que se vai desviada da portería de Roberto Pazos, dicía Jorge. Non, que no partido de ida eso, iba o Ribadumia 2-0 e con opcións de 3-0 en varias ocasións, non sentenciaron e na reta final pois conseguimos empatar un partido que no desconto tuvo dúas ocasións clarísimas, unha para Ribadumia e na última xogada do partido Vieites creo que fora, tuvemos, sí que, bueno, un erro defensivo do Ribadumia e tuvemos o 2-3 naquel partido, a ver si... Bueno, falo de memoria, se vieites, pero... Sí, non vemos que fora un erro clarísimo do Ribadumia e tuveremos o 2-3 na última xogada do partido. Xoga Club Deportivo Ribadumia en ataque, pégalle Fran Fandiño e a pelota vaise desviada da portería de Dani Sampaio. Haberá saque de porta para o guardarredes ourensanista. Cando estamos no minuto a piques de chegar ao 81 de partido, lembramos 2-0 favorable á Unión Deportiva Ourense, valen os goles de Amin e de Hugo. Estou me acordando agora dunha cousa. Outro día, cando o partido de Pontevedra marcaron os dianteiros, decíamos a confianza. Posiblemente ese gol que meteu Hugo tamén fora importante porque marcou hoxe. Sí, sin dúbida. No, a ver, Hugo necesita como todos os dianteiros, pero Hugo quizás máis confianza e está facendo un partidazo nos minutos que entrou. Aí están presionando outra vez. O partido cambiou, é así, porque non pintaba tan ben, pero bueno, a veces, claro, aí saben, o adestrador sabe a quen meter e que cambio facer. Aparte, non o comentamos tácticamente o cambio, porque eso fixo que a min... Pasou a banda. Claro, pasou a banda, que pensamos que estaba aí, que iba a ser... A min pasou a banda a esquerda, agora co cambio de Charlie está na banda dereita, é un xogador que tamén te quera perigo en banda a min, e aparte tamén defende ben, e o que está aí, Hugo, incluso Sanín é o que está de media punta, é dicir, por detrás de Hugo, presionando, e con moitas ganas. O partido cambiou, e logo a puntería, bueno, do gol, é dicir, ahora nestes minutos, o Ribadumia tamén o vexo un pouco xa, con pouco ánimo, e salvo un erro, unha tontería que os meta no partido, pois o partido parece bastante claro. E novo cambio en Club Deportivo Ribadumia, vaise precisamente o ex-ourensanista Carlos Pérez e entra no seu lugar Dieguito co 14. Dieguito é o dianteiro que suele aproveitar os minutos que lle deixan Charles e Hugo Soto, non está tendo demasiados minutos, pero é o terceiro punta do equipo. 82 de partido, balón de banda favorable á Unión Deportiva Ourense, vai a sacar Varo cando no Ourense se prepara Migui para entrar no partido. O Linier encarándose cos suplentes da Unión Deportiva Ourense. Bueno, e os suplentes contestando, nunca vi sentado na grada. Bueno, o que ten este fútbol da pandemia, de que te escoitas, claro, se escoita todo, é certo, os suplentes sempre protestaron, e claro, pero pasa que nunca se escoitou. E agora, pois... Agora hai falta favorable a Ourense, se está por a pelota, Varo non pudo progresar, e a falta de posición do interior diestro, vemos a Rubén Durán, que ao seu lado está Alfredo, vai o doble cambio, porque vai entrar Migui, vai entrar Manu Blanco, veremos se quitan a falta antes ou non. No. Veremos, non. No. Cambios... Hai fanse xa os cambios, Sí, márchase a min. O capitán, repetimos, Don Rubén Rodríguez Durán. E o goleador a min. Deixa o brazalete a Hugo. Porque a min tamén se vai. A min, un partidazo do xogador sementeño da Unión Deportiva Ourense, aplaudido por suplentes do equipo vermelho, por os directivos que están no campo. Chamo, vaise Rubén Rodríguez Durán, vaise a min, entra Migui e Manu Blanco, e iso fai que a falta botará Alfredo. Está aí dicindo... A verdad que non hai ganas de ver, está pedindo que vaya máis rápido, como se fora a primeira vez. Parece evidente que os xogadores van a perder tempo. En todo caso, quita a tarjeta. Sí, a ver, o alonga, bueno, o descontas. Me refiro que lle dice a Rubén Durán cando xa está fora do campo. Sí. Non se entende moito. Se queres, pois, botas cartón ou descontas, que control de Hugo, partido está facendo Hugo. Que xoga cara a posición de Alfredo, que agora por banda dereita non pode chegar, e recupera a defensa do Club Deportivo Ribadumia. Ten a pelota, pero penso que é Moncho Fontán, o novo
un dos últimas incorporacións do partido, xoga cara a Pablo Corzo en longo, cara a posición de Hugo, toca a pelota Hugo coa man, penso, e polo tanto balón para o Club Deportivo Ribadumia, que tiña a pelota, que, bueno, simplemente con deixalos seguir prácticamente era o mismo que o que vai pasar agora. Saca o Ribadumia, xoga en liña defensiva Miguel, o capitán, cara a posición de Santi, aínda en campo do Ribadumia, ten que xogar de novo atrás cara a Miguel. Aí está Miguel buscando de novo a posición de Diego Abal, un dos que entrou agora, xoga con Giralda, 76 Giralda, busca a posición, me parece que de Diego Abal, non pode Monchito, non pode tampouco Dieguito, e a pelota para a liña defensiva para Miguel, que xoga con Santi. Santi vai a buscar a Óscar Iglesias, Óscar presionado por Manu Blanco, xoga con Fran Fandiño, e este para Óscar Martínez. Óscar Martínez busca atrás a posición de Diego Abal. Diego mete o balón en profundidade, ollo co pase bo, pero non vai a poder chegar o xogador de Club Deportivo Ribadumia, Monchito, e haberá saque de porta para a Unión Deportivo Ourense. Sí, o minuto non que eran 4 e desconto, está o partido bastante claro, pero con importancia que teñen os puntos, pois canto antes rematase mellor, porque, bueno, e non andaría ociosa que teña o balón o Ribadumia como nestas últimas dúas xogadas. É certo que o Ribadumia en todo o partido ofensivamente pois, non aportou prácticamente nada e non debería aparecer. Ollo que recupera no ataque Isi, busca a posición de Hugo García, non vai a poder chegar, estivo ben cortando Diego Abal, liña defensiva, balón para Diego, xoga con Santi, este de novo cara a posición de Miguel, aí está Miguel, pelexa con él por recuperar esa pelota Varo, faino Varo, como corre Varo, estamos asustadísimos siempre, xoga cara a Manu Blanco con Gavi Sanín, y este para Hugo, aí está Hugo para Varo, atención a Varo, busca a penetración Varo, pode seguir aí, non hai nada, finalmente non pitou nada, penso que pode haber falta clara favorable a Ourense, recupera de novo Migui, aí está Migui cara a Viti, xoga atrás cara a posición de Isi en longo cara, Migui non vai poder chegar Migui porque aparece para cortar Fran Fandiño e haberá balón de banda favorable ao Ourense. Migui. Que partidazo hai varios xogadores, o meu equipo está xogando un gran partido, pero hai xogadores por encima da media como o de Varo, espectacular o de Varo. E aí vai Migui por banda esquerda, intenta irse con recorte, pode buscar o centro e vai a ver, balón a esquina, no. E dá saque de porta ao linear que está a 40 metros da xogada. Bueno, para min era córner, pero bueno. Digo que Migui desapareceu algo nos últimos partidos, as negociacións. Sí, no, e o protagonismo completamente, sí, a ver se aproveita estos minutos, bueno, perdeu ese protagonismo, apuntou moi ben, debutou, é dicir, marcou contra o Ribadumia, foi o que marcou o 2-1, o único gol da tempada. Bueno, é importante neste calendario de partidos que temos agora tan seguidos, pues, mover o banquillo, porque cos 11-12 titulares non chega. Xoga Hugo en campo propio, vai a haber falta de Fran Fandiño, falta claro. A ver, sobre esta estadística de faltas recibidas de Hugo, non creo que haxe outra na categoría, así xa. E as que non lle pitan. Sí, bueno. Claro, a decir, porque eu creo que lle fan falta en todas as xogadas que ten balón. Pasa que, bueno, a veces non lle pitan, neste caso está ben aí que nos interesa un pouco, que non se xoga moito máis, porque queda minuto e medio máis o desconto, e o partido non debería ter máis historia. Sacou Isi precisamente cara a Hugo, toca de cabeza cara a posición de Migui, é increíble que ganara ese balón, Migui xoga de primeira para Manu Blanco, intenta irse Manu, non pode, pero aparece Gavi Sanín, quiso lle pegar a porta, pero pegoulle a esquina, eso sí, finalizou xogada. Sí. Non hai contraataque. É fundamental, eso é clave, é dicir, hai que haxa saque de porta, que haxa saque de banda, as contras se evitan acabando a xogada como sesa, non arriscando, que tampouco estamos un minuto xa para arriscar, entramos no último minuto e agardaremos o que desconte, que non debería ser, sería 3 ou 4 minutos, non máis. Xoga Santi, mete balón longo cara a posición de Charles, con él está Diego Vieites, intenta cortar, non pode, pero si aparece agora Fran Fandiño, quen aparece Viti para despexar, non quere problemas, e o balón de novo para campo do Ribadumia, xogando en liña defensiva, é Miguel, pide a Santi, pide tamén Diego Abal, non sabe que facer, xoga finalmente cara a Santi, ven a presionalo Migui, busca Charles, aparece Isi, hai falta ou banda,
penso que falta do xogador da Unión Deportiva Ourense cando estamos a pique de chegar a 90. Sí, a pique de chegar a 90, intenta a última e o Ribadumia para meterse no partido. Non me gusta o equipo no último minuto, está aí Vieite non estuvo contundente e agora, bueno, esta falta, menos mal que o resultado é 2-0, non 1-0. Vai a sacar Óscar Martínez, posición de exterior diestro, xusto ao lado do seu banquillo, busca o balón cara ao punto de penalti, ollo que lle poden pegar, hai moitas pernas, finalmente aparece a de Isi para despexar, e balón para Migui. Migui intenta buscar a contra, a ver que fai Migui, intenta facer un recorte, non pode, ten 3 xogadores e Charles agora o que recuperou e xoga cara a banda esquerda. Aí está Dieguito, intenta irse Dieguito de Varo, eso vai a ser misión casi imposible, pero sigue, continúa Dieguito, ven a axudar Alfredo a Varo. Aí está Varo intentando pelear por esta pelota, toca Varo, e a pelota chega para Diego Abal, xoga Diego Abal con Óscar Martínez, busca en banda dereita onde aparece Monchito, non vai poder chegar, a pelota foise e haberá saque de porta favorable a Unión Deportiva Ourense. Viches o desconto, Jorge? Non o deu, vai nos sacar a Óscar agora, acaba de facer o sinal do tempo, Óscar, o delegado, vai sacar o cartelón, non creo que xa moito. 4 minutos, xa se cumpliu un deses 4 minutos e vai a sacar Dani Sampaio para a Unión Deportiva Ourense, pelotazo coa perna dereita do ex guardarredes do pabellón, pelesa por ela Fran Fandiño, recupera Fran Fandiño, agora é Viti o que corta e manda cara a posición do guardarredes de Club Deportivo Ribadumia, de Roberto Pazos, que xoga con Diego e este con Diego tamén, pero neste caso Aval para a pelota, vai a ter que xogar de novo cara a seu guardarredes, cara a Roberto Pazos. Aí está Pazos, ainda na súa área, vai a presionalo Hugo, pégalle Roberto Pazos, balón por o que pelexa Viti con Charles, finalmente a pelota levase a Charles e xoga, atención, en banda esquerda cara a Monchito, pode buscar o centro Monchito cara a Charles e vai a despexar finalmente Varo, balón de banda favorable a Unión Deportiva Ourense. Estamos chegando ao 92, lembramos, 4 de desconto, 4 de añadido, xoga Ribadumia, a pelota cara a posición do seu capitán, aí está Miguel, levanta a cabeza Miguel, xoga cara a Santi, ao seu lado está Fran Fandiño, mete o centro Santi, cara ao punto de penalti, toca de cabeza Charles, non pode rematar, chega a pelota a Alfredo, nunha posición moi diferente a súa habitual, xoga con Migui, levanta a cabeza Migui, ve a Alfredo, aí vai Alfredo, pode buscar a contra, olla Hugo que está en fora de xogo, continúa Alfredo en posición de exterior, diestro, centrou coa dereita, a pelota non pude chegar a Hugo, pero sí que chega a Migui, agora en posición de exterior zurdo, combina con Hugo García, aí está Hugo fora da área, non vai a poder, bueno, Hugo increíble, sigue coa pelota Hugo, non lle quita ninguén, sigue Diego e agora vai a haber saque de porta favorable al Club Deportivo Ribadumia. Sí, sacar o balón de aí porque, bueno, pues ahora alonzamos, estamos ahora máis cerca da área do Ribadumia porque, bueno, estuvimos aí 3 minutos que menos mal que o partido é 2-0, pero, bueno, estuvimos aí 3 minutos un pouco atascados atrás, podemos ter a posesión e ahora sí que xa últimos compases, estamos no 48-10, estamos prácticamente na última xogada. No último minuto do partido xoga o Ourense, Gabi Sanín con Alfredo e este para Viti. Viti xoga atrás cara a Pablo Corzo, non quere problemas, se mete balón en profundidade de Alfredo que pode haber peligro na xogada, pégalle coa perna dereita, balón para Hugo de primeira, detivo Roberto Pazos, pegoulle de primeira, moi difícil esa xogada, ese remate. Bueno, moi difícil, pero parecido foi o do Pontellas, un pouco lleva máis alto o balón, pero isto demostra o que distía, a confianza que ten dos goles destas semanas, intentou no e iso, aparte ese sí que é un remate que fai ben, é dicir, aí o que parece máis complicado, bueno, o árbitro 10 segundos para que pite o final do partido. Xoga Miguel Aval, en banda esquerda busca Monchito irse de varios xogadores do Ourense, recupera Gabi Sanín, agora pelota para Pablo Corzo, e remata o partido final no campo do Couto, cos goles de Amín e de Hugo García e cos 3 puntos para a Unión Deportiva Ourense que amplían a ventaxa con respecto, neste caso, a un Club Deportivo Ribadumia que lembramos que, bueno, partido bastante igualado ata que os goles os romperon, non? Sí, a ver, analizando 3 puntos vitais, temos que seguir fortes na casa e o Dios era unha final, era así, contra un rival ahora mismo directo, xa que o deixamos xa con un pequeno marxen, é un partido que a ver,
merecimos gañar, é dicir, fomos claramente superiores, na primeira parte do partido foi moi igualado, eles non arriscaron, nós tampouco, o gol pois, cambiou todo, ese 1-0, e o equipo cambiou sobre todo a partir da entrada de Hugo e de Sanín, porque aí sí que dominamos o partido, sentenciamos con ese 2-0, é dicir, xusta victoria e en xeral un bo partido da Unión Deportiva Ourense e de algún xogador, pois, un partidazo de algún xogador en concreto. Un momento exisivo, dende logo, porque estamos no tramo final desta primeira fase, lembramos que hai dúas fases, e ademais agora nun tramo, como decíamos en Onda Vermella, de 3 partidos consecutivos a domicilio, 2 para recuperar os aplazados. Sí, ahora un calendario para que non nos siga, que habrá xente que se terá perdido con tanto troco. Temos en 11 días, bueno, 11 días non a partir de 12, temos 3 campos complicadísimos, Barco, Arousa e Arenteiro, pero decíamoslo pola semana, si vas cos 3 puntos de 11, con nivel do xogo de certos xogadores, home, son 3 campos difícil, pero o equipo vai coa ilusión agora de sacar puntos nesos encontros, ir partido a partido, se lo ves como os 3 seguidos, é moi complicado, de momento o Mércores no Barco, pero bueno, con outra perspectiva, vendo os 19 puntos que conseguimos agora na táboa clasificatoria. E salvo, pensando agora na casa, salvo o día do Alondras e ese partido que, a verdade é que prácticamente parece que non houve partido, leva a Unión Deportiva Ourense 3 victorias nos últimos 4 partidos, digo, con esa excepción, na casa, me refiro, sabendo como local. Sí, no, a ver, a temporada como local é boa ou tirando moi boa, porque aquí hai lembrar que se perdeu contra os 3 primeiros, o Arousa, que creo que non mereceu gañar, o Arenteiro, que estuvemos aí, e o Alondras, que nos pasou por encima, pero o resto de partidos contra os rivais da nosa liga gañouse todos, menos o do Choco, que nos empataron a final de mala sorte. Quer dizer, que o equipo está cumplindo na casa bastante notable. Problema, somos fora 3 puntos, 3 empates, e claro, entón non te permite estar máis arriba e agora hai que sacar puntos fora, porque é que na casa só quedan 2, o Ourense Club de Fútbol e o Atos. Bueno, pois agora, eso, 3 partidos consecutivos a domicilio, este mércores no Barco, despois fronte ao Arousa en Vilagarcía, e despois no Carballiño frente ao Club Deportivo Arenteiro. O seguinte partido na casa será o derbi fronte ao Ourense Club de Fútbol. Nos marchámonos, foi un placer a transmisión que se pudo levar a cabo gracias á produción de Álvaro Cabaleiro, a realización técnica de Gael Carballo, a Jorge Paz nos comentarios. En nome de todos, falou vos encantado Higinio Osorio.